punto do día, que é aprobar as actas dos plenos de novembro de 2017 ordinaria e 19 de decembro de 2017 extraordinaria urxente. Todos a favor? Segundo punto, dar conta aos decretos dos meses de xaneiro e febreiro de 2018. Do número 1 ata 279. Punto número 3, dar conta aos decretos 23-2018 de data de 10 de xaneiro, 44-2018 de data de 12 de xaneiro, 52-2018 de data de 16 de xaneiro, número 53-2018 de data de 1 de febreiro, número 179-2018 de data de 6 de febreiro, número 193 de data 8 de febreiro e número 220 de data 14 de febreiro. Está aquí. Sí. Son estos. O primeiro, resolvo designar como sustituto na presidencia ao pleno ordinario que terá lugar o día 10 de xaneiro de 2018 ás 11 horas, a primeira tenente alcalde María Montserrat García Chavarría, e publicar este decreto no boletín oficial da provincia. O seguinte, resolvo designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno Local extraordinaria que terá lugar o día 15 de xaneiro de 2018 ás 11 horas, a primeira tenente alcalde María Montserrat García Chavarría, e publicar este decreto no boletín oficial da provincia. O seguinte, designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno Local extraordinaria urxente que terá lugar o día 16 de xaneiro de 2018 ás 10:30, a primeira tenente alcalde María Montserrat García Chavarría, e publicar este decreto no boletín oficial. O seguinte é resolver designar como sustituto na presidencia da Xunta de Goberno Local extraordinaria que terá lugar o día 1 de febreiro de 2018 ás 11 horas a primeira tenente alcalde María Montserrat García Chavarría e a súa publicación. O seguinte é designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno Local ordinaria que terá lugar o día 7 de febreiro de 2018 ás 9 horas a primeira tenente alcalde María Montserrat García Chavarría e publicar este decreto. O seguinte é designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno Local extraordinaria que terá lugar o día 9 de febreiro de 2018 ás 10 horas a primeira tenente alcalde María Montserrat García Chavarría, publicar o decreto. E o último, resolver designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno Local extraordinaria que terá lugar o día 14 de febreiro de 2018 ás 11 horas a primeira tenente alcalde María Montserrat García Chavarría e a súa publicación no boletín oficial da provincia. Seguinte punto, aprobar o reconhecemento extrajudicial. Ratificar os decretos número 261-2018 de 22 de febreiro, 275-2018, 276-2018, 277 e 278 do mesmo ano, do 23 de febreiro, número 279 e 283-2018 de 26 de febreiro, relativos ás modificacións de varios proxectos incluídos no Plan Provincial de Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único Concellos pos-2018. Quinto punto, procedemos á ratificación. Votos a favor? No, espera. Nos quixéramos intervir en este punto, se é posible, sí? Sí. A ver, nos no conxunto dos decretos non teríamos moito que decir, porque ao fin e ao cabo eso é unha acción de erros, como ven sendo habitual, non? Esperamos ao último día e despois hai que correxilos. Pero hai un deles que nos chama a atención, que é o dos 283, que é o que fai referencia á rúa Narón. Creo que o que figura como xustificación da modificación que se plantexa non é un erro de defectos que pudera ter o proxecto, sino que o que se menciona ali é que a instancia dos veciños desa rúa, non? Non sei se iso o entendemos ben ou non. Perdona, non tenemos... Sí, digo que a motivación de cambiar ese proxecto, porque é un proxecto novo, non? Motívase en función das reclamacións, suxestións que fan os veciños. Non sei se iso é correcto ou non. Sí, non? Sí. Bueno, é que entonces chámanos bastante atención porque constanos, e ademais así consta tamén nas grabacións do propio pleno, que cando nos preguntamos por este proxecto que nos extrañaba moito a proposta que había, preguntamos se se falara cos veciños
E a afirmación que se nos deu aquí é que se falara con todos os veciños, e además sobre todos repiteuse varias veces, e despois, bueno, concretouse incluso con un 80 ou 90% dos veciños sí que se falou, non? Bueno, pues, parece un pouco contradictorio que fales co 80 ou 90% dos veciños, que traigas o proxecto para aprobar e despois, a instancia dos veciños, teñas que modificar o proxecto, non? Entonces, non temos claro, ademais, si esta modificación que se plantexa aquí se volveu a trasladar aos veciños para ver se recolle as súas aspiracións, non? Entonces, nós o que pediríamos aquí é que se votaran por separado, ou cando menos este último que se votara por separado, porque nós en este non poderíamos votar a favor. Vale, pues procedemos a votar por separado entonces este último punto, aclararche ao respecto a cuestión, é dicir, o que foi falar cos veciños e veciñas da Rúa Narón inicialmente fun eu, non falamos nunca con todos os veciños, é dicir, con todas as veciñas, en ningún caso. Facemos un sondeo naquela calle, como facemos no resto das actuacións, tanto no casco urbano como no rural, a sensación foi positiva. É verdad que, para a nosa sorpresa, pues, empezaron a vir veciños e veciñas con queixas que non querían, basicamente porque se suprimían prazas de aparcamento na rúa, non? E ademais conlevaba, pois, nese sentido, para eles, persuicios, etc., según a súa visión. Fixemos unha reunión aquí, neste salón de plenos, con todos os veciños e veciñas que quixeron incorporarse, que habían firmado, ademais, unha nota presentada por Rexistro, pretendendo non ir contra o proxecto, sino coñecer os detalles do proxecto. Aquí acordouse, pois, ao final, pois, unha reforma da calle que non é a que nosotros nos gustaría completamente, pero ao final, digamos que mellorar todo o que os servicios básicos da rúa. A auga xa estaba metida con cargo ao Fondo de Compensación Ambiental hai uns 4 anos, máis ou menos. Métese a renovación do saneamento, a renovación do alumeado público, a renovación do mobiliario público, amplíanse as beirarrúas en ambos marxes, mellórase, renóvase, mellor dito, o que o pavimento da rúa, en calquer caso mellórase a rúa, pero pues, non exactamente como nosotros pretendíamos, e por tanto aí está esa modificación. Pode haber algún detalle pois, que o mellor exacto o color da farola ou onde vai a posición das árbores ou onde vai a posición de algún mobiliario urbano que non lle gusta ao 100% aos veciños, non sei, pero en calquer caso o proxecto reflexa o que aquí se acordou con eles e con elas. Por tanto, nesse sentido, procedemos a votar de forma diferenciada o decreto número 2 e o decreto 3, pero a realidade dese proceso foi así. Votamos, por tanto, o 283, que é un decreto polo cal se aproba a ratificación do proxecto por investimento mellora da pavimentación e servicios na Rúa Narón, enviar a Deputación da Coruña para a súa aprobación se procede e dar conta ao Pleno do Concello das Pontes desta resolución para a súa ratificación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Quinto punto, me falta o resto. Ratificamos os restos, votos a favor? Quinto punto, aprobar o recoñecemento extrajudicial de decreto 1/2018. Sí, bons días. Traes a pleno, despois de pasar pola Comisión Informativa Pertinente, pois aprobar as facturas que están nos pendientes do recoñecemento extrajudicial de decreto número 2018, que corresponden a facturas todas elas do exercicio anterior, do 2017, e que para a súa aprobación pois debe procederse a este procedimento de recoñecemento extrajudicial coa súa aprobación plenaria, por un importe total de 84.513,42 euros. Sí, procedemos á votación. Bueno, bo día. O noso grupo, como sempre, cando se trae aquí un recoñecemento extrajudicial de crédito, gustaríanos preguntar sobre os presupostos, sobre porque sempre se levan este tipo de procedimentos que son un quita e pon e non se afinan máis os presupostos, porque ao final a conta non queda como está proxectada nos presupostos. Entón, sobre estas facturas de anos anteriores ou de exercicios anteriores, vámonos a estar. Bueno, nós xa o temos manifestado
noutros expedientes similares a este. Desde o último pleno a posición que íbamos a tomar xa temos adiantada, era de votar en contra, ¿no? E vamos a manter, vamos a votar en contra deste reconocemento extraoficial de crédito, fundamentalmente, bueno, pues pola falta de xestión que isto implica, ¿no? Nos creo que debemos estar reclamando pleno tras pleno, non somos capaces de conseguilo, seguiremos, ¿no? Pero que non nos parece moi normal de que se aproben unhos orzamentos para actuacións concretas e despois apareza máis orzamento todavía, a veces superior incluso que o aprobado, para esas mesmas actuacións, fora do xa aprobado, non? Por outro lado, tamén le vamos reclamando que determinadas actuacións, proxectos que fai o Concello, algunhas delas de forma periódica, ano tras ano, pois tamén nos gustaría conocer cal é a valoración, cando menos económica, de gastos e ingresos desas actuacións, non? E a día de hoxe aínda tampouco fomos capaces de reconocerlo, non? E por outro lado tamén decíamos, aínda que en este caso o importe non é un importe dos habituais, bastante máis baixo que o habitual, pois decir tamén que claro, aparecen facturas por aquí que nós tampouco podemos ter a total confianza nelas de que están executadas os traballos, porque tal e como figura no informe de intervención dice que están asignadas, conformadas polos concelleiros, polo tanto enténdese que están executados os traballos, pero sin embargo acabades de dar conta dunha serie de decretos donde en algúns casos iniciades expedientes de recuperación de cartos de facturas que estaban pagadas pero os traballos non estaban realizados, e noutras incluso que se vos escapan, pero que é a propia empresa quen solicita reintegrar cartos porque se lle pagou por duplicado as facturas, ¿no? Entón, diante desa situación, podedes entender que a confianza nesa xestión vosa é escasa, ¿no? E moito máis en casos como este, onde é evidente que falta algún orden, algún control sobre os gastos que se fan, senón que o que reflicte isto é que vos gastades e despois pagades, punto. Bo día, neste caso vouche contestar o Kiko no tema do control contable e de pago das facturas. Faz referencia a un caso dunha empresa que si efectivamente presentou unha factura por erro duplicada. Evidentemente o concelleiro, un concelleiro neste caso me imagino que sería o compañeiro de obras que pode firmar centos e centos de facturas, pois evidentemente el sabe que a actuación está feita, pero unha factura presentada a mesma con varios meses de diferencia, sabendo que a actuación está feita, pois afirma porque probablemente non recorda esa factura xa foi firmada. Evidentemente é un erro e como tal hai que tratalo, non é algo habitual e de feito a min que me conste é a primeira vez que pasan 10 anos. Xa digo, non é un erro atribuible, digamos, nin aos servicios de intervención ni de tesorería, que hai un descontrol ou que non revisen ben, digamos, ou non faian ben o seu traballo, sino que un erro, neste caso atribuible a unha empresa, neste caso, que prestou un servicio e presenta unha factura por erro duplicada, porque en realidade eran dos traballos distintos, pero, bueno, a nivel interno, pois presentou dos veces unha factura onde ia presentar dúas distintas, non vai máis alá. Evidentemente, os erros como tal, non hai ningún tipo de ánimo ni nada, simplemente se detecta, se corrixe e non hai moito máis que falar. Xa digo que eu en 10 anos que me conste a primeira vez que ocurre, xa digo que é un erro que non ten máis, non lle daría eu máis importancia. Sí. Despois aclarar, non sei se polas túas palabras se deduce do que se comentou na comisión informativa con respecto aos pontes en pezas, decir que sí que foi presupuestado no seu momento, efectivamente, nunha modificación de crédito, pero que eses cartos non foron gastados, é dicir, non foi presentada a factura a tempo para poder ser pagada no ano anterior, co cual esas facturas que foron presentadas a final de ano quedaron para o reconocimiento extrajudicial, é dicir, non hai unha duplicidade ni un aumento de gasto con respecto a esa partida. Si é eso que te referías tamén en un dos teus comentarios. A ver, dúas indicacións. Dunha das facturas non desconocemos, polo que di o decreto, o que inicia o expediente para recuperar 8.000 e pico euros que se pagaron a maiores, 8.800 euros, é o concelleiro de Facenda. Nós non sabemos se é que se deu conta a alguén ou se foi a propia empresa quen avisou, non sabemos.
O que sí é claro é que na outra que se produce o mismo erro non é o concelleiro que non detecta, sino que é a empresa a que advirte que houve duplicidade e que, polo tanto, quere devolver os cartos. Non? Logo, aí non houve quen se dira conta do erro. Foi a propia empresa que non se deu. Non? Dis que en 10 anos son as primeiras que tes constancia delas, correcto. Non? As primeiras que temos constancias delas, correcto. Non quere dicir que señan as únicas que están ocurrindo. Pode ocurrir tamén que algunha das empresas que presentou duplicada as facturas non advertira eso. Tamén por despiste, non digo que por mala intención, non? Pero, bueno, cando menos, choca un pouco que dis, non? Que un concelleiro conforme unha factura 2 veces polo mismo gasto, polo mismo importe, que era unha redacción dun proxecto, home, sí, pode ser un despiste no tempo, porque fai meses que se presentou, non sei, pode ser. Ora, é un despiste que non se debe de producir, baixo o noso punto de vista, non? Entonces, como nós non temos a seguridade de que eso non se teña producido máis veces, e vos recurrides a este instrumento reiteradamente, non? Bueno, pois evidentemente non podemos estar satisfeitos desa xestión e tampouco podemos estar de acordo con ela, non? Correcto. Bueno, ti podes pensar o que che pareza, é normal, pero teño constancia de que hai unha... Neste Concello xa non é o que faigamos o equipo de goberno, sino que hai unha serie de órganos de fiscalización, tanto a nivel de Departamento de Intervención como Departamento de Tesorería, que, como son controles incluso duplicados, evitan que esas cousas pasen. Evidentemente, a todos, incluídos ao equipo de goberno ou aos funcionarios, se nos pode escapar algo, pero vamos, con tanto control duplicado é difícil. Pero que además, para a túa tranquilidade, a tranquilidade do resto dos membros deste pleno, como tranquilidade dos veciños, sabes que agora entrou unha normativa nova pola cal se obriga ou se establece ou se impón, neste caso nosotros vamos a asumir de bo grado, que digamos que as facturas non sean conformadas solo polo órgano xestor, neste caso polo concelleiro correspondente, sino que haiba algún funcionario, algún responsable do departamento que se encargue de verificar previamente antes precisamente para evitar erros, porque os funcionarios están máis encima do traballo e do seguimento diario, que se dediquen a fiscalizar previamente antes da conformación da factura, pois as propias facturas. Por lo tanto, si os controles hasta ahora xa estaban duplicados e triplicados, incluso vais a poñer un control máis, por lo tanto, entendo que para a tranquilidade de todos que estamos aquí presentes, pois ese control tamén se vai poñer, co cal se evitará que se cometa algún novo erro. Procedemos á votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Punto número 6. Aprobar a modificación do convenio de colaboración entre o Concello das Pontes de García Rodríguez e a Fundación Museo Etnográfico Monte Casado para o financiamento da rehabilitación da vivenda para a sede do Museo Etnográfico Monte Casado. Hola, bons días. Bueno, fixemos a comisión informativa na que se vos deu conta de cal era as circunstancias polas que se modificaba o convenio e que son basicamente os términos nos que se modifica quedan exactamente para ampliar o prazo para hasta outubro neste ano e para a xustificación concretamente hasta o 30 de novembro deste ano, non? E queda redactado da seguinte forma o convenio. Termo para o remate das obras e prazo de xustificación. Primeiro, as obras que son obxecto de financiación municipal, tal como están descritas no anteproxecto técnico indicado na cláusula primeira do convenio, deberán estar rematadas alo menos antes do 30 de outubro do 2018. E no punto segundo, que unha vez rematadas as obras, a Fundación Museo Etnográfico Monte Casado deberá ter achegado a xustificación documental a que se refire a cláusula sexta antes do 30 de novembro do 2018. É dicir, por un lado, deberán estar rematadas as obras alo menos antes do 30 de outubro e a xustificación deberá estar presentada antes do 30 de novembro de 2018. E se modifica tamén a vixencia do convenio, como digo, a prórroga da modificación que di textualmente que o presente convenio de colaboración terá carácter retroactivo para os efectos de imputación dos gastos e abrengará os devengados desde o día 1 de xaneiro do presente ano sen que en ningún caso sexan subvencionables os gastos devengados con anterioridade a dita data e conservará a súa vixencia ata o día 30 de decembro do ano 2018. Hola, bons días. Nos, no seu momento,
cando se trouxo este asunto ao pleno, xa votamos en contra. Votamos en contra tendo en conta e deixando claro que, desde logo, que somos conscientes da importante labor que fixo Xosé María de recuperación, clasificación e conservación de todas as pezas. Tamén somos conscientes de que non é o lugar axeitado telas no colexio Montecaxado, e tamén somos conscientes de que é moi importante e que é unha oportunidade única ter un museo etnográfico que sería único na nosa vila. Pero votamos en contra porque non estábamos de acordo con as condicións coas que vos acordastedes coa Fundación, principalmente porque fixestedes un contrato, a titularidade do inmoble sigue sendo privativa, non é da Fundación, e basicamente porque o contrato de cesión que se fixo era por un período de 10 anos, dos que xa vai transcurrido un ano e aínda nin siquiera se comenzaron as obras. Este ano tampouco está previsto que se poida usar porque está en obras, entón ao final reduciríase a 8, cando nos decíamos que o que tería sentido sería ampliálo, xa que se van a invertir uns 200.000 euros neste inmoble, ceder o uso mínimo por 30 ou 50 anos. E a parte da figura que se usa, que é como dato, que estudiábamos na carreira, en primeiro de carreira en romano, que decía o profesor, bueno, estudiade ben porque seguro que non o vades a topar nunca, pero se atopades, pois tedes que sospeitar que algo hai detrás. Entón, dito isto, xa votamos en contra no seu momento, vos sodes, erades conscientes dos prazos, erades conscientes de que tiñades que pedir permisos, erades conscientes de que, dada a vosa experiencia no goberno, estes permisos tardan, entón, isto é un erro de xestión voso, polo tanto, non nos imos meter e imos abster. Bueno, non sei, eu non entendín o que decía ese profesor, pero bueno, creo que non é ningún erro de xestión. Eu creo que todos sabemos da importancia deste museo, do que vai a significar para todos os veciños e veciñas das Pontes e para calquer persoa que se achegue ás Pontes, pois o feito de poder visitalo. Creo que todos somos conscientes tamén da importancia das pezas que hai aí e que foron recollidas ao longo de todos estes anos, e tamén creo que todos somos conscientes da importante labor que se fixo por este museo ao longo dos anos mentras estivo depositado ou funcionando dentro do Colexio Montecaxado. Nós tamén entendíamos que non era o lugar apropiado para ese museo e finalmente, pois, a través da Fundación, creíamos que efectivamente a zona da vila é un lugar adecuado e se nos facilita por parte da Fundación esa posibilidade de poñer a disposición ese inmoble para ubicar e albergar ese museo. Efectivamente, a cesión é por 10 anos, así o entenderon a propia Fundación e os propios técnicos tamén, cando se trata dunha inversión importante que lóxicamente ten que ter un tempo de cesión que permita o equilibrio en canto á inversión económica e o tempo no que vai a estar funcionando ou no que vai a ser viable esa inversión. Polo tanto, agora efectivamente dase esta situación por circunstancias para empezar as obras, para poñer en marcha a construción dese museo, e por parte da Fundación lóxicamente se pide a modificación do convenio. E como nós cremos e partimos da base de que é un museo moi importante para as Pontes,
e para todos aqueles que queiran visitalo, que ademais vai ter uns beneficios añadidos de revitalización dunha zona tan importante como é a vila de As Pontes, pois, bueno, consideramos de necesidade ampliar ou modificar ese convenio nos termos que vos expliquei anteriormente para prorrogalo no tempo e que poidan dar lugar a levar a cabo as obras e a posta en, bueno, e a xustificación das mesmas, a xustificación do convenio ao longo deste exercicio 2018. Sí. A ver. Todos somos conscientes da importancia e do valor que teñen as pezas, decía a portavoz do PSOE, ¿no? Sí, todos somos conscientes desa importancia e do valor que teñen, ¿no? O que pasa que despois, a partir de aí, uns actuades dunha forma e a outros gustaríanos que se actuara de outra, ¿no? Eu conozo a moitos compañeiros de profesión que fan esforzos por mellorar as dotacións dos seus centros a través de donacións que fan empresas, fundamentalmente, ¿no? Pero non conozco a ningún compañeiro deles que cando se xubile os leve. Os materiais que consigue quedan no centro. Non son propiedade de quen estivo procurando aumentar a dotación do centro ou recuperando, neste caso, esas pezas, ¿no? Por lo tanto, non reconocendo, evidentemente, toda a labor que puido desenvolver esa persoa, o que sí queremos que se reconoza tamén é o carácter público desas pezas. Fórono, de momento siguen o sendo, porque ainda están nun centro público, fórono, e deberían de seguir sendo. Tanto é así que nos fixemos, fai 2 plenos tamén, ou fai un pleno, no último pleno ordinario, unha proposta para que o museo seguira estando no edificio de Montecaxado, nas instalacións que actualmente están en desuso, que son amplias, e quedaría para facer eso e moito máis tamén, non? Bueno, esa proposta foi rexeitada tamén por parte do grupo de goberno, non? Nos entendemos que o convenio que debería existir en todo caso sería un convenio para a xestión de fondos e de propiedades de bens de carácter público, non? Si eso non é así, nós non apoiamos no seu momento original e tampouco vamos a facer agora, non? Sorpréndenos moito que por parte da Consellería de Educación se desentendan por completo deste asunto, ¿no? Digan que foi un depósito provisional de materiais, provisional durante, bueno, non sei cantos anos, ¿no? Bastantes anos, que aínda siguen ali, ¿no? Pero que nos sorprende é que vos, como grupo de goberno, admitades sin ningún tipo de cortapisa, de rubor, e encima financieres tamén, pois a expropiación de bens públicos para un interés privado, porque non debemos de esquecer que a fundación é privada, vale? A fundación é privada, estará reconocida de interés galego, pero é unha fundación privada, ¿no? Logo, nos seguimos defendendo o mismo. Nos o que vos pediríamos é que reconsiderarades esta posición, que traballárades, en todo caso, en un proxecto público, ¿no? Con independencia da xestión que se puidera desenvolver, pero que o proxecto fose público e, desde logo, que os materiais seguiran sendo públicos. Por certo, estades falando dun financiamento de prácticamente 200.000 euros, non? É curioso se o comparamos cos incentivos que lle dades aos emprendedores ou emprendedoras. Sería interesante que a emprendedores e emprendedoras tamén lle puderais dar un incentivo similar a este, non? De 200.000 euros. Creo que é bastante inferior. E, ao fin e ao cabo, todos están emprendendo, ¿no? Porque esta tamén é un aprendizaxe para esa fundación, ¿no? Bueno, eu, Kiko, non chegou a entrar a debatir ese tipo de cuestións, porque creo que non entendo a vosa postura, porque a fundación, efectivamente, foi declarada de interés público galego, e as pezas ás que ti faz referencia, que nai de cando se xubila se leva as pezas para a súa casa, pois creo que tampouco é este o caso, non sei de onde. O que si sei é que tanto o claustro como a Xunta como o Consello Escolar fixeron esa cesión desas pezas.
E, en calquer caso, repito, a Fundación é de interés público e as pezas, polo tanto, van a estar nese museo expostas ao público en xeral e, polo tanto, vamos a poder disfrutar todos delas. E, repito, máis aló de todo eso, consideramos que é un proxecto moi importante para salvagardar tamén a historia etnográfica de As Pontes e tamén para dinamizar unha parte moi importante do pobo como é a vila. Mira, vexo que non entendes, evidentemente. Primeiro, gustaríame o rigor en este tema. Rigor. Cando afirmas que o claustro, o Consello e a Xunta fixeron a cesión, estás equivocando. É certo que hai unha reunión dun claustro de profesorado que decide facer a cesión en favor dese profesor. É certo tamén que houve un consello escolar onde se debateu o asunto e acordouse non por unanimidade, os representantes das AMPAs que estaban ali votaron en contra, acordouse tamén a cesión. Pero que non sepamos, a Xunta non fixo ningún tipo de cesión. Porque cando se lle reclamou precisamente a cesión que fixera, dixo que non tiña nada que ceder, porque entendía que eso non era da Consellería de Educación. É dicir, algo que votou ali 40 anos non é da Consellería de Educación. Bueno, pero de todas formas, insisto, rigor, para que cando se fan as afirmacións, pois se faigan tamén con coherencia. E despois, non confundamos, unha fundación é privada, aínda que se lle declare de interés público galego, vale? Pero é privada, a fundación é privada, polo tanto, os seus bens son privados tamén. Logo, estes materiais que eran públicos pasan a ser privados. E nós, é o que estamos reclamando, que sigan sendo públicos. E entendemos que o Concello debería de, cando menos, salvagardar eses dereitos tamén. Intentar cumplir tamén esa mesma aspiración. E o que non debe de facer en todo caso é participar desas expropiacións de bens públicos, non? É o que estamos a dicir, non? Bueno, pois con rigor, a Xunta o que está claro é que declarou a Fundación de Interés Público Galego e efectivamente o claustro e o Consello Escolar non sei si por unanimidade ou non, pero que si sei que fixo esa cesión desas pezas. Nada máis que añadir, porque en calquer caso o demais, pois, lóxicamente son posicionamentos e interpretacións vosas que nos, discordamos bastante delas, non? Repito que o interés que poñemos é precisamente por tratarse dun museo destas características, por ser esta persoa en concreto quen ten a cesión de todas esas pezas e que aporta a esta fundación e que é a maneira viable de poñer todas esas pezas á disposición do público en xeral e que todos poidamos disfrutar delas a través da construción deste museo. Sí, sobre isto que quería dar unha pequena opinión tamén. A ver, eu non sei nese claustro do que falades exactamente cal foi a postura das APAs, Kiko diz que votaron en contra. Sería neste claustro esta APA anterior, eu recordo nunha das reunións que mantiñamos habitualmente con elas, estando o concelleiro da área, José Alén e máis eu, a dirección da APA nos pedía, por motivos de seguridade, que o museo non podía permanecer máis tempo no colexo, por razóns de seguridade. En aquel momento non había espacio ocioso en Montecaxado, había que sacar de Montecaxado. En calquer caso, sendo conscientes todos de que as máis de 4.000 pezas que ten ese museo, se non recordo mal, que están catalogadas debidamente, foron doadas, na maior parte dos casos, por familiares dos alumnos e alumnas do Montecaxado dende o seu inicio, a raíz de unha iniciativa que principalmente capitanearon un mestre e unha mestra daquel colexio. Neste caso, un deles era Xosé María López Ferro, que é unha persoa que
querida por todos, por todas, unha persoa admirada sobre todo pola súa vocación de defensa do patrimonio desta vila, que foi presidente de UME, que leva escritos moitos libros estudiando o noso patrimonio, un defensor a ultranza do patrimonio local, tanto el como seu fillo. En calquer caso, do que falamos aquí é de que crean unha fundación non para xubilarse e levarse as pezas para a súa casa para que naidas poda ver, sino que a súa decisión é ubicalo nunha zona que calquer persoa pode entender máis alá das peculiaridades do origen das pezas, pode entender que poda ubicarse na zona que foi o origen desta vila, é dicir, na zona bella das Pontes, a vila das Pontes, e, por tanto, que mellor sitio para ubicar un museo etnográfico que precisamente o que pretende poñer en valor a historia dunha vila que o lugar onde principalmente empezou esta vila, como é a zona de Bella das Pontes, o casco histórico. Por tanto, creo que, por unha parte, vai poñer en valor ese traballo de xeneracións, que os donantes desas pezas, entendo que na súa maioría estarán moi a favor de que se poñan en valor esas pezas nun espazo que seña máis facilmente visitable, que encaixe máis polo seu fin, e despois o que se fai aquí é crear unha fundación de interés xeral galego que ten un régimen xurídico propio. Eu tampouco me gustaría olvidar o que significa iso. Significa que ten un patrimonio propio, pero que en calquer caso o fin é público. A definición da Lei de Fundacións de Interese Galego o di claramente, é dicir, o fin da fundación é o interés público, servir á colectividade en xeral, e, polo tanto, non pode ser un espazo no que se leva Xosé María López Ferro as pezas para casa para ensinar aos seus amigos e amigas, non. O leva para un espazo que ten un fin público. Por certo, unha fundación que ten capital propio é unha fundación que dentro do seu capital e dentro dos seus activos está a adquisición dunha vivenda por parte do propio Xosé María, o seu patrimonio persoal, e que cede á fundación. Unha fundación que sí que, sobre todo, debe quedar clarísimo a todo o mundo que, cando se extinga, todo o seu patrimonio pasaría a ser propiedade da Consellería de Cultura. Por tanto, patrimonio público galego, co cal, nese sentido, pode haber distintas interpretacións. Un pode ter un modelo de poñer en valor as pezas de Montecaxado. Me gustaría saber cantos veciños e veciñas das Pontes levan pasado a ver as pezas do Museo de Montecaxado. Estou convencido que un porcentaxe moi pequeno se non tuveron relación directa co alumnado do colexio. Cousa que non vai ocorrer cando se faiga un museo que vai a ser un elemento dinamizador da vila, que vai a ser un orgullo desta vila, estamos convencidos, ainda que respetando que non estedes de acordo con este paso e que vosotros preferiríades, polo que vexo, outras fórmulas, como é o deixalo no colexio. Respetando esa postura, a nosa é esta é a explicación. Procedemos á votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Seguinte punto, acordar a bonificación na cota tributaria do ICIO solicitada pola Fundación Museo Etnográfico Montecaxado. Si, neste caso, seguindo un pouco a continuación do punto anterior, trátase de que para as obras a realizar no inmoble da vila onde se vai ubicar, digamos, o espacio museolóxico e expositivo da Fundación Etnográfica Museo Montecaxado, evidentemente, nosotros entendemos que ten encaixe no epígrafe do ICIO que bonifica ata o 95% digamos, da cota tributaria de imposto a favor das construccións, instalacións e obras realizadas por asociacións sen ánimo de lucro en centros destinados, neste caso sería desenvolvemento de actividades culturais de libre participación, como vai ser o caso. Deixar perfectamente claro que, evidentemente, en unha fundación está declarada de interese galego cultural, que eso ten unha serie de requisitos e unha serie de obrigas que, como ben di o alcalde, non significa que se privaticen os bens para accederlos a un interese privado, sino que unha asociación sin ánimo de lucro, en todo caso sin ánimo de lucro, que vai facilitar as actividades culturais de libre participación e, sobre todo, poñer a disposición de todos os veciños das Pontes un patrimonio cultural, museolóxico e etnográfico que estaba nun sitio que non é o correcto e que recordemos que no seu día supoñía un problema e que por eso, para solucionar ese problema, se pon en marcha todo isto.
non é porque a alguén se ocurra a idea, sino porque por cuestións de seguridade, por cuestións de que o claustro, por cuestións de que, digamos, o entorno do Colexio Monte Casado non querían ou entendían que ese museo non debía, ou esas pezas non debía estar ali, pois supoñía un problema. E entendemos que un centro escolar pois ten que dedicarse a eso, a actividades lectivas e educativas, pero non museolóxicas, porque ao final, se vaciamos un pabellón para darlle outro contido, mellor estamos dando ou non estamos quitando razóns a cousas que defendíamos hai uns meses. Por lo tanto, o apoio deste equipo de goberno a Fundación Museo Etnográfico Monte Casado, e entendemos que vai ser algo moi bo para todos os veciños das Pontes, non só para os veciños, sino porque atraerá visitas, dinamizará a vila e, sobre todo, non vai haber, temos que estar tranquilos no sentido de que todo o patrimonio da Fundación ao final vai revertir o interés xeral. Sí, a ver, porque parece que Toni ten ganas de... Perdón, María. Pensei que iba a falar Escourido. Nos imos votar en contra porque hai dous informes desfavorables, un de tesorería e outro de intervención. Enlazando co que acaba de decir agora o alcalde, simplemente recordar que as 4.000 pezas non collen neste inmoble que se vai restaurar agora, que ese inmoble, outro inmoble, que é outro, que se cedeu á Fundación, non é este que se vai arreglar, é outro, e que xa, por un convenio que asinastes con Endesa, tedes un conxunto etnográfico na Vila Bella, donde sí collerían as pezas, e sí está moi ben comunicado, moi ben situado, donde sí se podería crear un museo único en toda a contorna. É certo que na solicitud de bonificación hai un informe favorable do técnico de xestión tributario e hai dous informes en contra, como sempre, de intervención e tesorería, nestes casos de solicitud de bonificación, porque normalmente ou din que non encaixas literalmente na ordenanza fiscal municipal, ou porque non hai un estudio económico da bonificación. Neste caso, nosotros entendemos, e xa así o fixemos cada vez que implementamos unha bonificación nas ordenanzas fiscais, entendemos que depende, en certo modo, da apreciación de todos os concelleiros que estamos aquí sentados, o interese público, o interese cultural, o interese de calquera tipo social, o interese pola creación de emprego. Sempre o falamos cada vez que aprobamos ou implementamos unha boa bonificación. Entendemos que si depende da apreciación dos que estamos aquí sentados, ver si ten encaixe ou non. Baixo o noso punto de vista, ten un encaixe perfecto, digamos, dentro da ordenanza fiscal, porque está claro que é unha entidade declarada de interese cultural galego, unha entidade sin ánimo de lucro, e entendemos que, como fomenta as actividades de participación cultural sin ningún tipo de libre participación, sin ningún ánimo de lucro, entendemos que o encaixe é perfecto, e por eso traemos esta bonificación ao pleno do Concello, porque entendemos que debemos de votar a favor, e nosotros así o faremos. Sí, é que vou aproveitar entonces para reabrir debate, non? Sei que Toni tamén o fai, pois vamos a dar, non? Cando falades da AMPA, de que AMPA era, se era esta, se era anterior e demais, bueno, eu pediríamos que lera desos expedientes, cando menos. No expediente que se trouxe a pleno no seu momento figuraba un acta do Consello Escolar e ponía unha data, punto. Pois mirade a data e veredes que non é a AMPA actual. Veredes que non é a AMPA actual. Primeiro, a AMPA actual xa non existe. Iso tamén o debemos de saber. A AMPA actual xa non existe. Segundo, bueno, cuestións de seguridade. Canto tempo máis van botar as pezas no colexio actualmente? Canto tempo máis van botar? Está desasinando un convenio de prórroga dun ano. Por lo tanto, van a votar este curso e o que ven, parte do que ven, cando menos. E despois veremos se se trasladan todas ou non se trasladan. Outra, está nun sitio que, claro, non deberían de estar e, ademais, igual vai en contradición co que defendíamos fai uns meses. Pois igual, se abríades un pouco a mente, a proposta de que se manteña
o museo na súa ubicación actual nos edificios que están baleiros, pois igual o que fan é como medida de prevención do que pode ocurrir de futuro tamén con esas instalacións. Creo recordar que Alén comentou en este pleno que a Consellería de Educación non era favorable a ter algo permanente en esas instalacións. Por algo será. Non? Igual se o que fai o Concello é pelexar para que en esas instalacións exista algo distinto e se lle poida sacar uso, por exemplo, o tema do museo etnográfico ou outras alternativas que poda haber, impedirían que decisións que pudera tomar a Consellería de Educación máis adiante se puderan efectivizar, porque esas instalacións estarían ocupadas. Na medida en que esas instalacións non teñan uso, permanezcan baleiras, hai que ter claro, e debemos de ter todos claros tamén, que hai opcións de que se tomen outras medidas de reorganización da rede de centros, porque a Consellería vai a ter instalacións disponibles. Bueno, non lle busquemos uso, deixémolas pasar. Despois, pois nada, xa buscaremos que outro tipo de actuacións teremos que desenvolver para intentar que eso non ocurra, non? Carácter preventivo, eso que ten falado Toni moitas veces, que un dos vosos criterios é a prevención. Bueno, pois aplicade cando teñedes que aplicar tamén, non? E insisto outra vez, os materiais, 4.000 e pico pezas, valoradas en 100 e pico mil euros, as cesións fixéronse estando nun centro educativo. Quen levaba as pezas, levábalas a unha persoa que estaba nun centro educativo. E quen colaborou en moitas das ocasións a recoller esas pezas tamén, ou quen promocionou esas doacións, foi AMPA, vale? A Asociación de Nais e Pais, a que estaba en esos momentos que se recollían. E que eu sepa, non se tuvo en consideración para nada ese traballo tampouco. Non se falou con elas para ver se habría que facer doazón ou non, ou de quen eran as pezas. Claro, se facemos a suposición de que van a estar todos contentos, pois moi ben, é unha suposición vosa, en todo caso. Nos mantemos a posición. E ademais, en este caso, decía Toni, que claro, hai unha consideración dos membros do pleno. A consideración dos membros do pleno, sí, unha consideración sempre cando cumpla os requisitos. E despois nos teremos que valorar as circunstancias que ti dis, culturais, de creación de emprego, de desenvolvemento local e demais, pero sempre cando cumpla os requisitos, non? Bueno, pois eso é fundamental. Ben, pois o equipo de goberno entende que cumple os requisitos e por eso entramos aquí. Nosotros estamos convencidos de que cumple os requisitos. Vosotros facedes o análisis ou a diferencia entre público e privado, que está ben, sempre cando, digamos, os efectos do privado señan totales e permanentes. Como xa se explicou aquí, a entidade Fundación Museo Montecaxado é unha entidade sen ánimo de lucro que ten unhas especificidades por ser de interese galego cultural e que, digamos, entendemos que ese patrimonio queda, a parte pública dese patrimonio queda salvagardada polo que falaba antes o alcalde, que no momento que esa fundación se extinga, pois eso revirte nunha entidade pública. Eso, por un lado. Por outro lado, como ben, non sei se decía Monse ou decía o alcalde, un dos promotores da fundación, pois, donou á propia fundación un inmoble que, de momento, non é onde se vai facer a exposición museolóxica, pero pode chegar a serlo, evidentemente. Aquí hai un proxecto pensado e importante detrás e que, unha vez máis, pois, eso tamén revertirá no público chegado o momento. En todo caso, volvemos a que se trata de poñer en valor algo que leva moitos anos, polo menos para unha maioría do centro educativo, supoñía un problema, chegou a ser un problema. Do centro educativo non falo só do claustro, sino tamén da AMPA. Evidentemente, a situación agora é distinta, pero no momento en que había unhos problemas e se usía a retirada de todo aquilo de aquí, pois había un claustro e había unhos AMPAs que adotaron os acordos que adotaron. E daquela non era a situación de agora. Estou de acordo no que di Kiko, que evidentemente a un pabellón baleiro hai que buscarlle usos, pero esos usos habrá que buscarlos entre toda a comunidade educativa, propoñer ideas, sobre todo, pero no ámbito educativo, lectivo, docente, para darlle un uso a un pabellón e que naide veña a decir que eso non ten uso e, por lo tanto, vamos a darlle outro. Pero entendo que eso, en ningún caso, vai ser un almacén de pezas en desuso ou que non están postas en valor e que naide vai a ver.
Entonces, non mezclemos as cousas, que eu cando non pretendía abrir ningún tipo de debate, sino enmarcar a situación, enmarcar o proceso e enmarcar o porqué da concesión da bonificación e da prórroga, nada máis. Unha pregunta nada máis, se queres responder, respondes, se non tampouco pasa nada. Os estatutos desa fundación son inamovibles, é dicir, non se poden modificar, e en caso de que se poida modificar, que nos vai a modificar, se quixera modificarlos? É unha cuestión xurídica, entendo como qualquer estatuto se podría modificar, pero bueno, non che vou contestar categóricamente porque non quero cometer un erro. Evidentemente é unha cuestión de técnica xurídica, entendo que os estatutos sí se poden modificar. Procedemos a votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Seguinte punto, 8, mocións. Hai unha primeira moción para a instalación do BNG, moción para a instalación de detectores de fume nos fogares. Votamos a inclusión primeiro. Votamos a inclusión, non? Votamos a inclusión. Votos a favor da inclusión? Ben, hola, bon día. Presentamos esta moción para a instalación de detectores de fume nos fogares. Paso a ler o texto. O envellecemento da poboación das Pontes é un problema evidente con repercusións negativas en moitos ámbitos, acentuado no noso medio rural cunha demografía que deixa moitos fogares con só xente maior e moitas veces vivindo en soidade. Esta circunstancia aumenta o perigo de accidentes domésticos, sendo un dos máis numerosos e con maior risco debido aos lumes e aos fumes, nos que unha pronta actuación pode supor a vida ou a morte da persona afectada que moitas veces non é consciente da traxedia ata que é demasiado tarde. Unha medida preventiva que se demostra eficaz nestas situacións é a presenza de detectores de fume, que é un dispositivo que alerta do aumento dos produtos da combustión nun fogar. Por la anterior, o Grupo Municipal do BNG solicitamos do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Punto único, demandar da Consellería de Servicios Sociais que, previos os trámites necesarios, xestione a disponibilidade e instalación de dispositivos de detección de fumes nos casos máis vulneráveis de xente que pola súa idade, saúde ou circunstancias familiares podan estar en risco evidente de sufrir un incendio ou episodio de mala combustión no seu fogar. Sí. Intervención. Sí, María, pues nada. Vos votar a favor, pero tamén nos gustaría resaltar que, ademais destes dispositivos, se debería de promocionar ou fomentar o uso do dispositivo de teleasistencia para emerxencias, que é un dispositivo que levan as persoas maiores que soliciten alerta cando se atopan mal. Basicamente iso, asegurarse tamén de que dende o Concello se aplican medidas contra a pobreza enerxética para que non pasen frío, así se xa teñen recursos para afrontar o pago das facturas da luz, pois igual non teñen que andar con estes problemas. Sí. Bueno, o Partido Popular vai tamén votar a favor desta moción, independentemente de que creemos que esta debería ser unha medida que debería formar parte dun plan moito máis amplio, xa que só con detectores de fume non abordamos o problema real que existe aquí nas Pontes, non? Sobre todo no medio rural, somos un concello que o que bate todos os récords no abandono de núcleos urbanos no rural. Acusamos tamén un envellecemento moi pronunciado, co cal, xa digo, sendo esta iniciativa, incluso a que propón Xuntos ou que engade Xuntos positiva, creo que sería o momento de abordar cun plan estratégico as accións a acometer no rural, sobre todo para decidir, primeiro para evitar ou frenar ese proceso de abandono e ao mesmo tempo implementar as medidas necesarias e abordar xa un plan estratégico para a terceira ou xa cuarta idade, que neste concello empeza a ser un grupo demasiado numeroso. Ben,
decir que nós tamén imos a votar a favor desta moción. Non sei antes decir que, bueno, dentro do Concello xa temos feito un estudio en canto ás necesidades das persoas maiores, neste caso no rural, foi feito un estudio no ano 2016 para coñecer as necesidades de primeira man que tiñan estes veciños, necesidades básicas que podían carecer, como a atención social sanitaria ou as condicións da vivenda ou as condicións económicas e de higiene. Co cual xa temos un pouco avanzado neste sentido. Sí que é certo que a mí que non se contemplaba este aspecto de risco como é o risco de incendio, que ainda que é un risco importante, vemos de vez en cando, sobre todo nos invernos, que pasou recientemente esta semana na Fonsagrada, que arden chimeneas. Non hai que evaluar outros factores de risco, aparte das condicións sociais, e lógicamente nós, neste caso, como ben se di na moción, todo pasaría por evaluación por parte dos servicios sociais, naqueles casos de persoas soas, persoas dependentes, persoas con dificultad na mobilidade, persoas con dificultades socioeconómicas, previa valoración e tamén previo estudio onde había que colocar esos detectores de fume, porque a ubicación, hai que saber cal é a ubicación adecuada. Aquí somos conscientes tamén de que hai moita xente que a súa calefacción é a base de leña, xa a propia combustión genera fumes, co cual a mellor hai que estudiar tamén que sitios se poñen esos detectores de fume. Ademais, a isto entenderille que nós tamén, neste caso, aproveitando xa a moción, vamos a elaborar unha campaña de prevención, información, sensibilización hacia os veciños e veciñas das Pontes, en colaboración con Protección Civil e cos bombeiros do Parque de Bombeiros, para informalos sobre os posibles riscos que podan existir sobre os incendios que se poden ocurrir no fogar. Lógicamente, sempre pensamos, chimenea, como é eso, despois hai despistes na cociña, hai instalacións eléctricas mal que están antiguadas ou que están sobrecargadas, é dicir, hai unha serie de factores que hai evaluar, e todo isto conjuntamente, lógicamente, como ben digo, con previa valoración de cada caso por parte dos servicios sociais, co cual creemos que vamos a votar a favor esta moción. Votamos votos a favor. Hai outra moción do BNG para apoiar a folga internacional de reivindicación feminista do 8 de marzo. Sí, como o pleno estaba adiós, estaba preparado para o día 7 de marzo, xa non ten moito sentido manter a moción, así que retiramos a moción. Hai unha moción de Xuntos a retirar o anteproxecto de modificación da Lei Galega de Saúde do ano 2008. Sí. Bueno, a moción é para a retirada do anteproxecto de modificación da Lei Galega de Saúde do ano 2008. Paso a ler a exposición de motivos. O pasado mes de agosto, o Goberno da Xunta de Galicia iniciou un proceso de reforma da Lei Galega de Saúde do ano 2008. A publicación do anteproxecto aberto a consultas públicas xa provocou alarmas entre o sector sanitario, ao considerar que, entre outras cuestións, vai supor un novo recorte e unha maior precarización do sistema público de saúde. En primeiro lugar, esta proposta de reforma limita facendo inviable a participación social. Concretamente, modifica a configuración dos órganos de participación social, que na súa configuración actual terían permitido realizar funcións esenciais de información previa á aprobación e posterior control das decisións de política sanitaria. Coa modificación do artigo 23 limitan o acceso á información e á documentación existente, co que se condiciona calquera capacidade de control. A non posta en marcha dos órganos de participación cidadá da Lei de Saúde do 2008, tanto do Consello de Saúde de Galicia como dos Consellos de Saúde de área, confirma o anterior, xa que o novo artigo 24 introduce modificacións tanto na súa composición como nas súas funcións que fan inviable calquera control previo á aprobación ou posterior execución do plan de saúde. Contratos de servicios sanitarios, concertos, programas de subvencións, memoria anual, proxectos de orzamentos, prestacións e carteira de servicio. Asemade, os novos artigos 25 e 26 que modifican o Consello de Saúde de área e crean o Consello Asesor de Pacientes deixan pendente de regular a súa composición e funcionamento de normas posteriores. En segundo lugar, reduce as áreas sanitarias e consolida a exclusión da atención primaria.
A modificación da lei adapta as áreas sanitarias ás actuais estruturas organizativas de xestión integrada, EOXIS, que creou este Goberno da Xunta de Galicia, ao tempo que anulaba as xerencias de atención primaria. Deste xeito, preténdese eliminar as áreas sanitarias de A Mariña, Monforte, O Barco e o Salnés, deixando como únicas áreas sanitarias as 7 demarcacións coincidentes coas EOXIS: Santiago de Compostela, A Coruña, Ferrol, Lugo, Pontevedra, Ourense e Vigo. Paralelamente, con modificación do artigo 69, crease un novo ámbito territorial, os distritos sanitarios, cada un deles cun hospital de referencia. Os 7 comarcais, os 4 das áreas suprimidas, A Mariña, Monforte, O Barco e o Salnés, e os 3 que non sendo área anteriormente contan cun hospital comarcal de referencia, Cee, Barbanza e Verín. E os 7 coincidentes coas cabeceiras das EOXIS, A Coruña, Ferrol, Santiago, Lugo, Pontevedra, Ourense e Vigo. O artigo 69 di que os distritos sanitarios son divisións territoriais das áreas sanitarias e constitúen o marco de referencia de coordinación dos dispositivos de atención primaria, hospitalaria e sociosanitaria. Porén, esta reforma nada apunta en relación á recuperación das estruturas directivas da atención primaria, unha demanda unánime do personal traballador de atención primaria. Tampouco se di nada da estrutura dos órganos directivos das áreas nin dos distritos. Esta situación obriga a atender a unha media entre 40 e 50 pacientes ao día, que repercute na calidade da atención e na capacidade resolutiva, e obriga a enviar de xeito innecesario moitos pacientes ao hospital privado, colapsando as urxencias, incrementando as listas de espera. En algúns centros de saúde, a espera para acudir á consulta chega a superar a semana, algo inadmisible no primeiro nivel asistencial. En terceiro lugar, consolida o modelo privatizador de coñecemento posto en marcha coa creación da Axencia Galega para a Xestión do Coñecemento en Saúde. Así, o capítulo da nova Lei de Saúde dedicado á investigación muda dun xeito significativo de nome, do inicial da investigación biomédica no Sistema Público de Saúde de Galicia ao modificado da investigación e a innovación no Sistema Público de Saúde de Galicia. Asemade, omítense as referencias ás prioridades marcadas polo Plan Galego de Investigación, Desenvolvemento e Innovación Tecnolóxica. Introduce referencia ás prioridades marcadas polos plans de investigación vixentes en cada momento, sen aclarar que plans e que papel xogan neles a sanidade pública e a industria privada, pretendendo así legitimar o modelo privatizador do coñecemento posto en marcha coa creación da Axencia Galega para a Xestión do Coñecemento en Saúde. En base a todo exposto, anteriormente, o Grupo Municipal de Xuntos por as Pontes, a proposta da Plataforma SOS Sanidade Pública solicita a este pleno do Concello das Pontes a adopción dos seguintes acordos: instar a Xunta de Galicia que retire o anteproxecto de reforma da Lei Galega de Saúde que perpetúa as estruturas de xestión integrada, que restitúa as xerencias de atención primarias e as dote de medios e recursos para reforzar a súa capacidade de resolución e que, co consenso de todas as forzas políticas, sindicais e sociais, se desenvolva a Lei Galega de Saúde do ano 2008 en calidade. Esta moción ven porque no pleno da semana que ven no Parlamento aprobarase a nova Lei de Saúde de Galicia. Nós pedimos a retirada deste anteproxecto de reforma de Lei de Saúde e, polo tanto, temos que modificar o texto do título e o primeiro acordo para que se retire ou non se aprobe esta lei. Os motivos contra a supresión de áreas sanitarias, contra o desmantelamento e privatización da sanidade pública, contra o colapso das urxencias, contra o peche de camas nos hospitais, contra a reforma da Lei Galega de Saúde e por unha sanidade pública universal con garantías e de proximidade. Milleiros de persoas se botaron ás rúas por toda Galicia en multitudinarias manifestacións dende o pasado mes de agosto, defraudados, decepcionados e engañados polo goberno que se botaron ás rúas porque queren unha sanidade pública de calidade e de proximidade. A nós esta lei tamén nos afectará como Concello, pois conleva que se vayan privatizando e externalizando servicios que agora se realizan nos propios centros de saúde. Tamén nos hospitais, pois favorece que ante a carencia de personal e camas se deriven os pacientes á sanidade privada, no caso noso de Ferrol, ao Hospital Xeral Juan Cardón. Ratificamos a inclusión. Votos a favor? Sí. Bueno, pero esta moción vou ser breve. Primeiro, evidentemente, desenvolver unha lei
que regular a saúde galega, unha lei que foi dada no 2008, pues me parece bastante, dar un paso bastante hacia atrás, xa que é unha lei feita nun contexto totalmente diferente ao actual, ¿no? Estamos falando de 10 anos despois. Por outro lado, son partidarios tamén dunha sanidade universal, gratuita non, porque non é gratuita, vale, é un mensaxe que adoita a escala máis radical a lanzar, pero a sanidade estamos pagando a todos a través de impostos, a través de cotizacións, co cal non é gratuita. O que se trata con esta reforma da lei é de que para seguir tendo unha saúde que sexa universal, a que podamos acceder todos, ten que ser unha sanidade que sexa sostible. É dicir, que os propios fondos públicos a poden seguir financiando, e iso significa adecuada á realidade de Galicia, que é unha realidade que mudou, sobre todo no ámbito demográfico. Por outra banda, seguides como aquí xa o he dito varias veces, xa non digo confundir, seguides a manipular a linguaxe cando faledes de sanidade privatizada. A sanidade en España, a sanidade en Galicia é universal. Outra cousa é que en determinados momentos, por determinadas causas, se teña que tirar de empresas privadas para dotar un servicio. Pero iso non quere decir que se privatice. Por qué? Porque sigue sendo de acceso público. E moitas veces o recurrir a entidades privadas significa aforros non só económicos, senón tamén de custos de desplazamento para o usuario e de eliminación de listas de esperas ou por lo menos de acortalas o máis posible. Co cal, eu vou votar en contra desta moción, porque ademais non aporta nada novo, nin aporta nada de utilidade para o sistema galego de saúde, nin para o desenvolvemento que queremos deste servizo público, que sexa universal, siga sendo accesible a totalidade dos galegos, e para iso necesita ser sostible. Sí, nos imos a votar a favor desta moción. Efectivamente, como decía antes Alberto, o 4 de febreiro nas rúas de Compostela as galegas e galegos dixeron claro que estaban en contra desta reforma da Lei Galega de Saúde. Implica, ademais da erradicación de servicios que deberían ser públicos e que pasan a ser privados ou a pagarse por parte da Xunta a empresas privadas, implica tamén un deterioro claro da atención primaria. Iso estamos vendo todas as veciñas e veciños das Pontes todos os días, listas de espera, masificación de consultas, plazas que por xubilación quedan vacantes e que non son cubertas, etc. Entón, nos imos a votar a favor desta moción. Bueno, vamos a ver, o título da moción que di do anteproxecto de modificación da lei, bueno, xa non é un anteproxecto, xa pasou ese trámite, efectivamente, como decía Alberto, o vindeiro martes 20 debátese e vótase definitivamente no pleno do Parlamento, non? A mí sí que me gustaría, dice Manolo, que esta moción que non aporta nada novo, que non pon ningunha solución. Eu sí que me gustaría deixar de manifesto que se presentaron, non nesta moción, obviamente, pero sí, en general, se presentaron máis de 100 alegacións e máis de 100 enmendas, das que o PP só aceptou 3 delas e transaccionou unha, o cal creo que sí que se aportou por parte da cidadanía, por parte de distintos colectivos, sí que se aportou bastante a este anteproxecto, cando era anteproxecto, e que o PP non aceptou máis que, como digo, 3 alegacións, e transaccionou unha. Nos imos apoiar esta moción, é unha moción de só sanidade pública, e ímola apoiar, entre outras cousas, porque efectivamente foi consensuada con todos os grupos políticos no Parlamento, pero sobre todo porque entendemos que a garantía dos servizos no ámbito sanitario ten que ser prioritario
é que todos os galegos e galegas temos dereito ás mesmas prestacións sanitarias independientemente de onde residamos, sexa en Ferrol ou nas Pontes ou na Coruña ou no Incio. Da igual, temos todos os mesmos dereitos, non? E desgraciadamente con esta reforma da lei haberá unha notable perda de calidade asistencial para os cidadáns de varias áreas sanitarias que van ver recortados os servizos nos seus hospitais porque serán subordinados ás áreas urbanas. Agora mesmo en Galicia hai 11 áreas sanitarias e con esta lei o PP pretende reducilas concretamente a 7, creo que o expón tamén a moción, non? E non cabe ninguna dúda de que a Naide se lle escapa de que iso pode supoñer unha importante perda de servizos. Nos entendemos que en vez de reducir a 7 as áreas sanitarias, o que se debería de facer sería aumentalas precisamente a 14. Cada unha delas, con cada un dos 14 hospitais que existen en Galicia como referentes para que isto supoña ter un área de saúde por cada hospital e que ademais exista un catálogo de servizos que garanta a atención nos servizos máis utilizados pola cidadanía. Por iso nos queríamos propoñer un par de emendas, e como di Manolo, que non se aporta nada, nos vamos a intentar aportar e que poñer derriba da mesa algunha das cuestións que consideramos importantes. En esas emendas, a primeira que nos gustaría, se vos parece ben, diría, vou a lela textualmente, porque diría instar a Xunta de Galicia a que recoñeza e inclúa na reforma da Lei de Saúde a existencia de 14 áreas sanitarias, cada unha dela con un hospital de referencia, atendendo así ás 14 poboacións galegas con hospital. A parte das 7 que mencionabades na vosa moción, pois estarían ademais as de Cee, Ribeira, Vilagarcía, Monforte, Burela, Verín e Valdeorras concretamente. E un segundo punto que nos gustaría tamén añadir que sería instar a Xunta de Galicia a que aprobe a elaboración dun catálogo de servizos, este é o que me refería antes, que garanta a existencia dos servicios máis demandados e con maior demanda asistencial en todos os hospitais de Galicia para garantir así a igualdade de acceso aos servicios hospitalarios independientemente de onde resida cada persoa. Si vos parece ben? Sí, claro. Sí. Pois o noso voto con estas emendas sería a favor. Facemos a votación. Votos a favor, coas emendas. Votos en contra, abstencións. Seguinte moción de Xuntos: instar que o Concello das Pontes apoie a folga de mulleres prevista para o día 8 de marzo. Igual a retirar, porque xa pasou. Outra moción de Xuntos: instar que o Goberno galego impulse unha mesa de diálogo para o transporte público. Esta moción trae causa porque de feito sabemos que nas Pontes o transporte público sempre foi un problema pola súa escasa operatividade e a día de hoxe empeorou. As comunicacións con o resto da comarca son prácticamente inexistentes. Ferrol é cabeza de 3 comarcas, Ferrol Terra e o Ortegal. Temos que desplazarnos a diario para acudir ao médico, para acudir á Seguridade Social, á Facenda, aos registros, ás oficinas da Xunta ou a comprar. Os horarios de autobús, o único medio de transporte público que temos aquí, carecen de toda lógica. Durante a semana as idas están entre unha saída ás 10 da mañá e outra ás 12 e a volta ás 10:30 da mañá. Polo tanto, non son nada operativas. Tampouco conveñen, porque se nos temos que ir a unha cita ao hospital ou á universidade, non coinciden cos horarios nin de inicio das clases nin de remate.
resumindo, que calquera persona que teña que ir a Ferrol precisa ter un vehículo propio ou se non ter disposición económica para poder sufragar o servicio de taxi. A moción esta ven a raíz do traballo que se está facendo no Parlamento de Galicia polos diferentes grupos da oposición para a raíz do plan de transporte público que se vai a aprobar dentro duns meses. O mellor xeito para aprobar un plan que sea operativo e que resulte útil para todo o territorio galego, que nos sirva para comunicarnos en condicións favorables, ten que ser garantizando a participación e o diálogo social. E por isto, polo que se pide esta constitución desta mesa de diálogo na que deberían de estar presentes as representantes da Xunta, dos sindicatos, as empresas do sector, concellos, diputacións, direccións de colexio e AMPAs, e ademais asociacións de sociedade civil que teñan representatividade, coñecementos e capacidade para levar a cabo este plan. Os acordos que se propoñen pois serían, primeiro, que o Concello das Pontes inste o Goberno galego a impulsar unha mesa para o diálogo e o transporte público coa finalidade de dotarnos un plan de transporte público en base aos seguintes obxectivos. Primeiro, deseñar unha rede de transporte colectivo atractivo polo número de frecuencias, de rutas e baixas premisas de fiabilidade, puntualidade, accesibilidade e competitividade en tempos. Artellar o país con lógica metropolitana e comarcal, impulsando medidas como a conexión coas cabeceras de comarca, impulsar a intermodalidade con outros medios de transporte, deseñar unha rede de transporte colectivo, tendo en conta as áreas funcionais, dando cobertura e conexión aos principais nodos atractores de mobilidade, como son os hospitais, as universidades, os centros comerciais, os polígonos industriais e as estacións. Fomentar outras formas de mobilidade sostible, garantir a mobilidade en espazos rurais e zonas de baixa densidade, desenvolver sistemas integrados de transporte colectivo nos espazos de densidade litoral, sincronizar a oferta de transporte público cos incrementos de demanda estacionais relacionados co turismo, adaptar a oferta de transporte público aos incrementos de demanda relacionados cos calendarios escolares e os universitarios, e incluir a perspectiva de xénero no deseño das redes de transporte público, con horarios, rutas, paradas de equipamentos que impulsen medidas de seguridade para o colectivo. Bueno, a verdade é que cando vexo todas as condicións que debía ter ese sistema de transporte público que é dixutos, digo, bueno, están falando dun coche privado, pero que paguemos todos. Así de sinxelo. Vamos a ver, hai que ser realistas primeiro con Galicia. O sea, Galicia é unha comunidade onde a dispersión da poboación é dun dos niveis máis altos de España. Esta circunstancia que históricamente sempre foi así, de poder facer a casa ou vivir onde eu quixera, pois teña as súas partes positivas nese sentido, pero teña as súas partes negativas, e que pois, hai determinados accesos a servicios públicos que eso supón un custo para a administración, o que fai que, pois, neste caso, casi todas as persoas pois, que están elixen esa forma, pois, teñan un coche privado, o cal fai ao mesmo tempo que deixen de recurrir ao servicio público de transporte, que ante esa baixa de demanda, pois, o que fai é pois, reducir o servicio, reducir frecuencias, etc. Estamos, evidentemente, nunha situación na que artellar ese sistema público de transporte, que neste caso sí que hai un fallo de mercado, o cal neste caso sí que aposto pola intervención pública, pero ten que ser sobre todo racional, e ten que ser dirixida a todos os colectivos que quedan
fora desa mobilidade, xa sexa por condicións físicas ou condicións de idade, ou sexa por condicións de lugar de onde está residindo, e mellor non teñan esa posibilidade económica, social ou cultural para acceder ao transporte privado como pasa na maioría de xente. Respecto do fondo da moción, eu votaría a favor se o punto é o título de instar ao goberno galego a que puse unha mesa de diálogo para o transporte público, pero voto en contra se eu instar un diálogo e xa me condicionan todas estas pautas, estes puntos antes de empezar a dialogar, porque creo que para exigir todos estes puntos primeiro hai que facer ese diálogo, hai que requerir os estudos necesarios e despois hai que ver como se artella e como se financia todo ese sistema de transporte público. Sí, nos imos a votar a favor desta moción de Xuntos. Efectivamente pensamos que o transporte público na Galiza é deficitario e que non se amolda nem se axusta para nada as necesidades das galegas e galegos. Sí que é certo que a moción di instar a que se puxe unha mesa de diálogo para o transporte público nos acordos. Cando decides, no punto número 1, digamos que non incluíde eso de que a mesa debe estar representada, deben estar representadas as institucións administrativas, as institucións autonómicas, deputacións, concellos, así como os distintos agentes sociais. Dicídelo antes na exposición de motivos, pero non incluídes nos acordos. Entón, nos pensamos que no primeiro punto debería facerse mención a iso que realmente é o obxecto da moción. Entón, incluiríamos no primeiro punto nada máis que iso. E por o resto, nada máis. Bueno, nos estamos seguros e creo que todos vamos a estar de acordo con que Galicia necesita outra política de transporte, sobre todo na implementación dun servicio de transporte público que permita a interconexión da que falades na moción respecto da seguridade e a eficiencia, non? Sobre todo a mobilidade no rural creo que é imprescindible e nas zonas periurbanas, e que precisamente son estas, a zona rural, pois son a poboación con maior dificultade de mobilidade hacia as vilas ou as urbes onde se atopan asentada a maior parte dos servizos. Todos temos claros que o primeiro, ou creo que o mellor Manolo non, pero polo menos a maioría dos que estamos hoxe aquí sentados creo que temos claro que o primeiro plan de transportes levado a cabo polo Partido Popular alá polo ano 2010 pois que era aquel que prorrogaba os contratos das concesións por 10 anos, pois era un despropósito, non é? De feito, o Tribunal Europeo tumbou ese decreto posteriormente no ano 2016. Creemos que a falta dun estudio de necesidades reais da poboación que teña en conta a diversidade xeográfica de Galicia, tamén o envellecemento poboacional, do rural e outros moitos factores socioeconómicos fixo que se levara adiante un plan de transportes daquela que non contentaba naide, pero sobre todo que non solucionaba os problemas máis acuciantes de mobilidade da cidadanía. Todo iso fixo que os propios concellos, como concretamente no caso das Pontes, pois tivéramos que poñer en marcha servicios concretos de bus, por exemplo, para os estudiantes cando tiñan que ou teñen que ir aos exámenes, ás probas de selectividade en Ferrol, ou como o servicio de transporte a polígonos, que tivemos que traballar e poñer en marcha o polígono, e incluso moitos concellos con poboación en núcleos moi lonxanos do casco urbán, como foi o casco de moitas aldeas en Ourense ou de Lugo, pois vironse obligados a ter que poñer en marcha servicios de bus municipal, un servicio de transporte municipal que poidera dar cobertura a esa poboación, sobre todo da zona rural. É certo tamén, Manolo, que a disculpa da Xunta cada vez que se lle recriminaba o recorte dos servicios de transporte, pois decía que se recortaban liñas por falta de usuarios, efectivamente, non? Pero claro,
O lóxico é precisamente que non haxa usuarios se o servicio é deficiente en canto a horarios idóneos, digamos, para as necesidades ou enlaces adecuados que permitan á poboación cubrir as necesidades que teñan, non, de desplazamento. Así que, bueno, é un pouco a pescadilla que se morde a cola, porque efectivamente redúcese servizo porque non hai usuarios, pero que non hai usuarios porque non hai un bo servizo, non? O lóxico é que se faiga efectivamente unha mesa de diálogo, estamos de acordo, onde estén representados todos os colectivos, os propios sindicatos, as AMPAs, as empresas do sector, as asociacións e sobre todo tamén os concellos e as diputacións, porque coñecen moi ben cal é a realidade das dificultades cas que se atopa a poboación, sobre todo a poboación das zonas rurais, e buscar entre todos fórmulas adecuadas de transporte que permitan dar resposta a esas necesidades. A nos parecenos moi ben todo o que propoñedes na moción, sobre todo cando falades de articular medidas para a conexión cos principais nodos atractores de mobilidade, como son os hospitais, por exemplo, ou as universidades, ou os polígonos industriais, ou incluso as propias estacións, non? Ou as propias estacións de buses ou de tren. E nos poñemos tamén especial atención sobre a necesidade imperante de dotar dese servicio, como digo, as zonas rurais, e cremos que os programas de transporte escolar compartida que se levaron a cabo xa fai tempo, pois é unha fórmula moi válida que pode cubrir moitas necesidades e de feito, bueno, como digo, se puso en marcha fai tempo e funcionaba, non? E apoiamos, polo tanto, a vosa moción, sobre todo no referente a abrir esa mesa de diálogo con todos os axentes coa finalidade de definir un novo modelo de transporte e tamén un novo modelo concesional en Galicia. E é certo, me uno un pouco ao que decía Silvia, que creemos que debe de constar na moción a petición desa mesa, non? Concretamente o Grupo Socialista presentou unha PNL no Parlamento que se debatiu o 13 de 9 de 2017 que recollía todas estas cuestións e tamén unhas enmendas que vos queremos propoñer, aparte da que vos comentaba anteriormente Silvia que nos adherimos, e que serían as seguintes. A primeira, instar a Xunta de Galicia a proceder a un aumento das partidas presupuestarias que permitan acadar a mellora do transporte público. E unha segunda, que sería instar a Xunta de Galicia a presentar na Cámara Galega a proposta do novo plan de transportes e que se tramite de acordo co artigo 142 do regulamento. E preguntaredes ou preguntarase por que o artigo 142? Porque do regulamento do Parlamento? Porque se estamos a falar dunha mesa de traballo onde se poidan poñer de manifesto as necesidades e tamén as distintas propostas que poidan salir por parte de todos os colectivos, pois tamén é de recibo que os grupos políticos con representación no Parlamento poidan debatir sobre isto en comisión, de tal xeito que o Partido Popular, o Grupo de Goberno neste caso da Xunta, teña que levar esta nova lei de transporte, trasladala en comisión aos grupos parlamentarios antes de trasladala directamente ao Parlamento para a súa votación. Son as dúas enmendas que nos gustaría añadir, se estades de acordo. Sí, estamos de acordo con todas as enmendas, escollido xa lle contestaches ti, así que xa non tengo nada máis que añadir. Procedemos primeiro a ratificación da inclusión da moción, votos a favor, e procedemos a votación coas emendas incorporadas do BNG e do PSDG. Votos a favor, en contra. Seguinte moción do BNG para a convocatoria de axudas municipais para o pago da factura da luz. Votamos depois a inclusión como queráis.
Moción para a convocatoria de axudas municipais para o pago da factura de luz. O Grupo Municipal do Benegas solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Punto número 1. Demandar da Concelleira de Benestar Social e do Concelleiro de Facenda a incoación do preceptivo expediente para a dotación da factura da luz no exercicio 2018, nomeadamente aos referidos ao consumo eléctrico de carácter doméstico das persoas empadronadas no Concello, segundo criterios de renda e progresividade con referencia das establecidas polo Concello de Muras. E punto número 2, solicitar a colaboración do Concello de Muras e da Fundación da Axencia Enerxética Provincial da Coruña, FAEPAC. Sí. Votamos primeiro a ratificación, vamos a olvidarnos despois. Votos a favor? Sí. María, Manolo, intervencións? Bueno, esta moción que en principio a vexo ben, o que pasa que non son partidarios de que haxa medidas específicas de actuación, sino que eu creo que en vez de facer unha convocatoria de axudas municipais para o pago de factura de luz, supoño, xa nos contesta agora o Concello do ámbito social, supoño que as persoas que estén en situación de pobreza enerxética ou en risco de non chegar a satisfacer durante o mes as súas necesidades básicas, pois que xa están atendidas polo Concello, e quero supor que o gasto enerxético que se ten contemplado como variable na dotación deses axudas. Claro, non sei se esa moción ten sentido neste Concello. Sí. María. Vamos a votar a favor. Sí. Ben, a ver, como ben din Manolo neste caso, é ben certo que dentro do Concello das Pontes temos unha serie de mecanismos para facer frente ao pago dos recibos da luz, xa sexa por medio da emergencia social municipal, o pago desos recibos, ou incluso a través de aquel convenio que xa se trouxo ao pleno fai un ano, a través da FEGAN, no cual se fai un pago directo de aquelas facturas que supoñen o non seu pago un corte inminente do suministro eléctrico, no? O cual temos mecanismos máis que suficientes para, neste caso, atender aos veciños que, por razón de vulnerabilidade ou a situación de risco de exclusión social ou que podan estar en risco de pobreza energética, pois estar cubertos estes pagos de recibos de luz. Sí, ben, das medidas que falades tanto vos como o Escurido, entendemos que son medidas de urxencia, é dicir, que unha familia en un momento puntual non poda facer fronte ao pago unha factura, é unha medida urxente, o que non implica que non se poda legislar ou que non se podan facer medidas para axudar a outros, é dicir, ao resto das familias, en este caso nas Pontes, por exemplo, que temos unha poboación importante de personas maiores, pois é un modo tamén de garantizar a súa suficiencia económica sen ter que chegar a momentos puntuais de urxencia. Nos pensamos que é unha moción importante, un modo, además de erradicar a pobreza enerxética. No Concello, por exemplo, de Muras, onde foi presentada unha moción a respecto do pago, das axudas municipais para o pago da factura de luz, case do 90% das familias que solicitaron esta axuda foron perceptoras da mesma, porque entendemos que por parte do Concello das Pontes sería interesante e máis necesario aprobar este tipo de axudas para o pago da factura da luz. A ver, que quede claro que aquí todo aquel que teña unha necesidade económica, que os seus criterios sociais e económicos así o indiquen, vai se facer frente ao pago da luz, evitarase en todo caso que se lles corte o suministro, o cual está máis que garantizado que aquela xente que non cumpre cos criterios económicos que se lles fai frente, e evitar esta situación de pobreza energética. En eso non hai ningún tipo de dúbida, e para iso o Concello das Pontes ven incrementando as partidas de emergencia social ano a ano, e pode garantizar que no presupuesto do ano pasado, se mal non recordo, hai destinado 120.000 euros a emergencia social. Tamén van incluídos outros conceptos, pero tamén se paga facturas da luz. Entendes que do que me estás falando é de emerxencia social, é dicir, nos do que estamos falando é de axudas municipais para que, en
en base a unha serie de criterios, as persoas podan acceder a unha reducción das súas facturas eléctricas, o cal non implica que esas persoas estén en situacións de emerxencia social. Son cousas distintas. Unha cousa sería unha axuda municipal para as persoas, bueno, en este caso habería, entendo que ver cales son as persoas perceptoras en base a temas de renda, cantidades máximas ou mínimas, e outra cousa é a emerxencia social. Non ten nada que ver con unha familia este nunha situación de emerxencia de que non pode facer frente ao pago unha factura e que vos, a través de servicios sociais, destinedes uns cartos a iso, con que todas as veciñas e veciños das Pontes teñamos a posibilidade de ser perceptoras dun desconto no que é o consumo enerxético. Son cosas distintas. Nós, dentro da emergencia social, damos axudas para o aluguero de vivenda, damos axudas para pago dos recibos puntuais de hipotecas, damos axudas para os vales de alimentos, damos axudas para pagos de medicamentos ou asistencia sanitaria e farmacéutica se precisa, damos axudas para pagos de recibos de luz, de auga e de gas, de todos aqueles que cumpran uns criterios. Non é emergencia social aquela xente que económicamente está mermada a súa capacidade económica e que precisa, e pode garantizar que son uns criterios amplios, é dicir, eu creo que aquí o que proposti é un café para todos, vamos. Non, para nada. De feito, como vos decimos na propia moción, os criterios de renda e progresividade con referencias establecidas no Concello de Muras, se te fixas, hai unha serie de límites anuais das axudas, en función tamén da renda per cápita, e se podería facer unha colaboración ca Agencia Tributaria para poder ter acceso a esta documentación. Non é un café para todos, son axudas municipais para o pago de facturas. Non é preciso estar nunha situación de emerxencia social e pedirlle o mellor ao Concello que a través dos servicios sociais que faga en este caso que te axuda a pagar unha factura, non ten nada que ver con que tipo de ser perceptor dunha axuda municipal. Son cousas distintas. É dicir, aquí as axudas tamén están reflexadas nos costes dos servicios que prestamos, por exemplo. É dicir, temos uns costes de servicios de calquera servicio municipal que se presta, uns costes moi baixos en comparación co resto da comarca ou de Galicia, o cual, ao final, iso tamén é un beneficio social para o veciño, para a generalidade dos veciños, o cual axudas estamos prestando aos veciños en todos os ámbitos. Ben, a propia moción do que fala é axudas ao pago da factura e se refire ao consumo eléctrico de carácter doméstico, co cal non faría referencia a esas persoas que ti comentas, porque non incluiría esa bonificación para, por exemplo, facturas nas que se pagaran impostos, co cal fala de consumo eléctrico. Igual que quitades outro tipo de axudas, por exemplo, como para material escolar, con unha serie de bases, unha convocatoria, etc., poderíase fazer o mesmo para estas axudas municipais. Na propia moción xa se di que habería que facer un expediente para ver que personas, de que modo se elabora o expediente en base, insisto, a criterios de renda e progresividade. E non ten nada que ver unha emerxencia social con que as persoas veciñas e veciñas das Pontes señan perceptoras dunha axuda no pago do recibo da luz, non teñen por que estar nunha situación de casi desamparo social para que seña xusto e necesario que todas teñamos acceso a esa posibilidade de desconto, de axuda no pago da luz. Perdona, vamos a ver, eu creo que estás facendo efectivamente todo ese planteamento que estaba dicindo a Len, o que propose café para todos. Pos como exemplo, neste caso, o caso do Concello de Muras. Por que? Porque che está dicindo que o que son as situacións aquelas nas que poida haber efectivamente unha necesidade por motivos de renta ou por motivos de situación económica pouco adecuada ou de dificultades económicas, pois que está cuberto polos servicios sociais do Concello. En aqueles casos en que se trata xa de unha situación de pobreza enerxética, pois que efectivamente está en marcha o convenio cas eléctricas na que o Concello paga directamente a factura desas persoas para evitar o corte do suministro. Tú estás planteando outra cousa. Entonces, o que estás planteando é que se faiga como se fai no Concello de Muras, que se paga baixo uns criterios de renta, pois un importe de diñeiro dependendo da renta da unidade familiar ou do perceptor, neste caso, de unha cantidade de diñeiro para destinar íntegramente ao pago da luz, da consumo eléctrico doméstico.
Eu creo que hai que poñer de manifesto dúas cousas. Primeiro, o Concello de Muras é o Concello de Muras e o Concello das Pontes é o Concello das Pontes. E o Concello das Pontes ten unhas circunstancias e unha situación totalmente distintas ao que é o Concello de Muras ou que pode ser calquer outro concello. Cada un coas súas circunstancias e coa súa situación. Pero no Concello das Pontes, concretamente, a naide se nos escapa esas circunstancias especiales, pois de moita xente ou un nivel moi importante da poboación que son productores ou foron produtores e, polo tanto, son beneficiarios directamente dunha serie de condicións respecto da factura da luz por parte da propia empresa. En segundo lugar, no Concello das Pontes, pois estamos en torno aos 10.000 e pico habitantes ou 10.600 habitantes e o Concello de Muras son 600 habitantes. E o Concello das Pontes ten a obriga non só política, senón a obriga moral tamén de atender todos aqueles casos de necesidades concretas e necesidades especiais que poida ter calquer veciño ou veciña de As Pontes. E iso é o que se está a facer a través dos servicios sociais do Concello, que, como ben decía Len, se foron incrementando as partidas ao longo dos anos. Creo recordar, que me corrija el porque non teño o dato exacto, pero creo recordar que cando nos entramos no ano 2007 o presuposto que se destinaba neste Concello ao Departamento de Servicios Sociais estaba en torno aos 600.000 euros anuales, e hoi o Concello das Pontes está destinando a servicios sociais en torno a 1.700.000 euros a servicios sociais, que é para cubrir as necesidades de toda a poboación, pero con máis eficacia e con máis fincapé precisamente en aquelas veciñas e veciños das Pontes que teñan unha situación máis precaria e poder actuar, como che decía el, a través das axudas de emergencia social. Nos esta moción ímola votar en contra, entre outras cousas, porque tamén vendo, porque a estudiamos con interés, porque lóxicamente si podemos facer algo que efectivamente poidera redundar nun beneficio ou que fora efectivamente viable tal, pois o íbamos a facer, non? O estudiamos con detalle e comprobamos como no Concello de Muras, por exemplo, sí que se destinou unha partida importante no primeiro ano de diñeiro para facer fronte as axudas que tal, pero que sí que foi mermando. Non sei se porque ao mellor non había tantas solicitudes ou porque non era necesario ou porque nesas condicións que se recollían en esas bases, pois ao mellor non podían acceder toda a poboación a elas. Non o sei, o descoñezo, non? Pero, bueno, en calquer caso, cremos que non é algo que poidamos poñer en marcha no Concello das Pontes, nin que exista ningunha necesidade por parte da poboación en ese sentido que agora mesmo este sin cubrir, porque, repito, se cubre a través das axudas de emergencia social, no caso de pobreza enerxética, pois se cubre a través do convenio coas eléctricas. Imos a votar en contra, obviamente. Ben, quería preguntarlle a Len, cantas facturas aproximadamente podedes facer fronte cada ano de emerxencia social? Non te sabe. Ben, nos reiteramos na importancia da moción. Nos neste Concello tamén temos ingresos ingresos eléctricos, temos tamén un fondo de compensación ambiental co cal se podería dotar. Ti falabas de que no Concello de Muras o primeiro ano, falabas da cantidad, o primeiro ano era unha cantidad estimada. Estamos falando de que o 90% das familias empadronadas en Muras son preceptoras desta axuda. Entendemos que o mellor xa no seguinte foi unha cantidad menor porque a primeira era unha estimada e chegaba, entendemos, con esa cantidade. De todos modos, insistimos no mesmo, unha cosa é unha medida de urxencia, que alguén en un momento puntual este nunha situación desfavorecida, de exclusión, e que precise desa axuda dos servicios sociais, o que non ten nada que ver con que haxe outras persoas que incluso unidades familiares nas que mellor traballa unha persona, incluso as dúas, cheguen a
a fin de mes daquela maneira, pero que vivan nunha situación de pobreza enerxética no noso concello. Entón, quitar unhas axudas municipais implica precisamente non café para todos, sino facer políticas para todas e para todos, non xestionar a miseria dunha persona que se encontra nunha situación desfavorecida e que ten que facer unha visita aos servicios sociais para que se lle pague esa factura. Son cosas completamente distintas e non exclusivas. Home, Silvia, por eso me refería eu, tú volves a falar de pobreza enerxética e repítoche que nos casos de pobreza enerxética están totalmente cubertas as necesidades desas persoas a través do Concello. A pobreza enerxética non é que ti non podas facer fronte porque non tes cartos a pagar a factura da luz. Pobreza enerxética implica que ti tiñas que destinar unha cantidad importante de teus recursos de ingresos, por exemplo, laborais para facer fronte a factura da luz. É dicir, que ti o mellor traballas, o teu compañeiro ou compañera tamén, pero que ao final, a luz, ao final de mes, te supoña que tes que desembolsar unha parte importante dos teus ingresos. Non implica que sexas pobre e que teñas que ir aos servicios sociais para que che paguen esa factura. Son conceptos distintos. Claro, pero non te das conta de que vamos a caer na demagogia máis absurda por unha razón moi simple, e é dicir, ti planteas, bueno, tamén o Concello das Pontes ten ingresos por eólicos, ten ingresos, vale, pero xa se destinan, estaba che comentando antes, que cando chegamos aquí se destinaban 600.000 euros a servicios sociais, hoy destínase 1.700.000 euros a benestar social de As Pontes, é dicir, ou estamos, todos eses ingresos que se obteñen dun xeito ou outro, están sempre destinados á mellora da calidade dos servicios que presta este Concello de cara á cidadanía das Pontes, a todos os cidadáns e cidadánas das Pontes. Polo tanto, este caso concreto do que ti falas de niveles de pobreza enerxética, si é que existen, si se está paliando con servicios máis baratos en outros, en outro tipo de servizos, si se está invertindo a través de servicios sociais pois para dar unha mellor calidade de vida e unha mellor calidade de outros servicios, tamén repercute directamente na economía familiar. E, polo tanto, estando como están cubertos os casos en que efectivamente hai unha desproporción importante de xente que non pode facer fronte ao pago da factura da luz, está totalmente cuberto. A xente que está en situación de pobreza enerxética está totalmente cuberto. Polo tanto, todo o resto entendo que é algo inviable, que non é necesario. Creo que é moito máis prioritario dar unha calidade e incrementar ou implementar os servizos que presta o Concello a toda a cidadanía, máis que pagar pois unha pequena cantidade ou unha grande cantidade de diñeiro a todos os que o soliciten ou a todas as unidades familiares do Concello das Pontes para o pago do servicio eléctrico doméstico. Creo que é totalmente inviable, que non se poden comparar a situación nin as circunstancias, nin siquiera polo número de habitantes do Concello de Muras co Concello das Pontes. Simplemente para rematar, dicir que non entendes o concepto de pobreza enerxética e ademais que, non sei, contalle as veciñas e veciños das Pontes que como temos outro tipo de servicios no Concello das Pontes, que xa, que máis da que nos quentemos ou nos quentemos porque temos xardís de puta madre, que, en fin. Eso está lo dicindo eu, eu non o dixen en ningún caso. A min encantaríame que o Concello ou a Xunta ou o Estado, se me teño que pagar 100 euros de luz todos os meses, pois que me deran unha subvención e que me pagaran 50 euros todos os meses e eu poder seguir gastando, me encantaría. Pero entendo que non é lóxico, que non é. O que sí me gustaría, e creo que é unha obriga, e repito, non unha obriga política, sino unha obriga moral e unha obriga de xustiza, é que naide que este en unha situación económica precaria lle corten a luz, ou un naide que este en ese tipo de situación, sea puntual ou sea unha situación alargada no tempo, teña problemas por non poder pagar a luz. E repito que para eso están os servicios sociais do Concello, que están facendo frente a todas esas situacións para que ningún veciño nin veciña das Pontes teña que pasar por ese tipo de situación, concretamente no referente
ao pago do consumo eléctrico, pero é que ademais está tamén facendo fronte a través das axudas de emergencia social a outro tipo de situacións tamén moi acuciantes, como pode ser o poder comer, que creo que tamén é moi importante, tamén se está a levar a cabo a través dos servicios de emergencia social, non? Así que, repito, imos a votar en contra, creo que non é viable no Concello das Pontes, entendendo sempre que ese tipo de situacións cando se dan que son dramáticas, efectivamente, e que están cubertas e que para iso está os servicios sociais do Concello para facer frente a elas e evitar a súa continuidade. Ben, de todos modos, que xa finalizando, café para todos non, porque a maior parte dos que tedes dedicacións exclusivas neste Concello non seríades preceptores destas axudas municipais. Bueno, non sei si eso, pero si é café para todos, tal e como plantexas na moción, pois teríamos dereito todos os que tamén teñen os beneficios sociais de Endesa, que pagan menos de luz, ou todos, tal e como tes planteado e tal e como está plantexado, ainda que fora por nivel de rentas, o sea que... En cualquier caso, eu gustaría opinar tamén. Eu creo que a moción faltalle o primeiro punto do acordo de mandar a Consellería de Bienestar Social e o Concello facendo a incoación do perceptivo expediente para a dotación orzamentaria. Claro, creo que o primeiro que habría que facer, tendo eu, sería incorporar un punto, que non sería ese, sino primeiro solicitar a colaboración da Fundación Axencia Enerxética Provincial da Coruña para que faga un estudo junto con servicios sociais para ver cal debería ser esa partida orzamentaria. E que non sabemos se pode ser 1.000 euros ou pode ser 20 millóns de euros, que é dicir que é unha medida viable no económico ou inviable no económico. Eu entendo o que queres decir, Silvia, insistir en que non é o mismo a emerxencia social que un programa que axude, digamos, que a aliviar o coste enerxético que ten cada familia. Entendo que iso é certo. Donde creo que está cerrada, con todo respeto, é interpretar o que é pobreza enerxética ou non é pobreza enerxética. Eu creo que non hai que interpretar. Aquel que se incorpore que cumpla os criterios para ser beneficiario do bono social eléctrico, pois está en curso en pobreza enerxética, porque senón nos levaría a que hai pobreza inmobiliaria porque non damos pagado o alquiler, porque según ti nos costa moito adicar moitos recursos dos nosos ingresos a pagar a factura de luz. Nos costa moitos dos nosos recursos pagar a renda de alquiler, ou nos costa moitos recursos pagar a letra do coche, ou nos costa moitos recursos pagar moitas cousas. A factura de luz, sin dúbida, tendo en conta que subeu, creo que o 106% dende o ano 2006 a factura de luz, e, por tanto, é un custe que antes era moito menor do que temos hoxe. O modelo que poñedes aquí de Muras é unha iniciativa totalmente respetable que parte dunha previsión inicial, polos datos que eu teño, está baseado nos ingresos que ten o Concello de Muras en base ao Fondo de Compensación Ambiental, que creo que son do orden de 500 e pico mil euros. Claro, o certo é que ese fondo non se pode destinar a ese tipo de gasto, é dicir, vai máis pensado para inversións e outro tipo de catálogo moi cerrado que ten a propia Consellería de Presidencia que dota eses fondos. Por tanto, habría que liberar partida presupostaria, que é o que fai o Concello de Muras, para poder destinar a cantidade, non é o Fondo de Compensación Ambiental, senón que é o presuposto ordinario do Concello de Muras o que fai fronte ao custe desta iniciativa no pago da factura de luz. Inicialmente eran 120.000 euros, hoxe está no presuposto do Concello de Muras 40.000, a partida son 40.000. E non é porque a xente perda máis poboación ou menos poboación, ou por tanto xen menos solicitantes. E que hai menos solicitantes porque a xente decideu facelo así. Polo meu coñecemento, moitas das persoas que se ven obrigadas agora a facer a declaración de renda que antes non tiñan que facer, pois polo beneficio que leva e o problema que lle conleva, pois deciden renunciar a este beneficio. En calquer caso, a medida en Muras son 40.000 euros. 40.000 euros a día de hoxe. Presupostadas estaban 120.000 e, polos meus datos, había 300 solicitantes, hoxe non chega a mitad, pero chegou a haber 300 solicitantes da medida. En calquer caso, eu creo que esta medida que propoñedes, eu creo que ten que estar sometida previamente, en calquer caso, a un estudio de valoración de memoria económica desta medida. Porque creo que, senón, é un brindis ao sol. Poden ser 40.000 euros como Muras,
ou poden ser 1.500.000 euros, é ser inviable, non? Por lo tanto, creo que non sería tirar o tempo nin os cartos, porque para empezar sería gratis o estudo que poderá facer a Axencia Enerxética Provincial ao respecto, ver que universo podría ser beneficiario desas axudas e ver o custe económico e despois debatir sobre o mesmo. Un pouco esa a proposta que facemos, non? Que retiredes esta moción e fagamos un estudo serio sobre a viabilidade do mesmo. A ver, perdoade tamén, pero escoito falar e a veces chama un pouco a atención. O texto da moción di a incoación do preceptivo expediente para a dotación orzamentaria, a aprobación das bases e convocatoria, non? E di previos os trámites que señan necesarios, non? Unha incoación do preceptivo expediente nos entendemos que terá que levar os seus estudios feitos, non? Entendémoslo así, non creo que se faiga un expediente sin máis. Os estudios deberían de estar feitos, non? Segundo, se iso é o problema, donde ponemos a incoación do preceptivo expediente incluindo os estudios necesarios, punto, tampouco pasaría nada, non? Despois, a ver, no tema de Muras, claro, a información é distinta, non? Depende de onde veña, evidentemente vos teríais contacto pois con xente de Muras que vos pasou a información. Nós o que fixemos foi ir directamente ao Concello e falar no Concello e ver os datos do Concello, non? A cantidade que se destinou inicialmente era unha previsión que facía, previsión folgada, vendo as solicitudes que podía haber, non? O certo é que tamén se desbordou inicialmente porque o Concello de Muras non tiña capacidade para facer os estudios necesarios de todos os cálculos, non? Que se podían, vexamos, o número de facturas que habría que estudiar tendo en conta a poboación que existe ali, non? De todas maneiras, o dato actual da última concesión que houve, da última concesión de axudas, foron de 184 sobre 200 poucas solicitudes que houve. Co cal, está chegando, pois eso, que dicía Silvia, ao 90%. É certo o que se di da declaración de Facenda, que curiosamente era o argumento que tiña o Partido Popular para votar en contra nos plenos, fora non decía, pero nos plenos, para votar en contra deste tipo de axudas, non? Era o mismo argumentario, non? Pero bueno, naide esconde a posibilidade de que teñas que facer a declaración de Facenda, non? Tamén nos consta que desde o propio Concello de Muras e acudindo aos convenios que existe ca Axencia Tributaria se está dando solución a esa situación, non? Evitando que os posibles beneficiarios das axudas teñan que incurrir en algún gasto a maiores, non? Unha opción que tamén tería o Concello das Pontes, porque ese Concello, o convenio é un convenio a través da Federación Española de Municipios e Provincias, non é exclusivo para o Concello de Muras. Un convenio que, por certo, xa teñen suscrito outros concellos que están levando adiante, como o Concello de Ribadeo, por exemplo, e que están dándolle beneficio, en ese caso, tamén aos seus cidadáns, non? O de non comparar os concellos é evidente. Non podemos comparar o Concello de Muras co Concello das Pontes. Eso é innegable, non? Agora, hai unha experiencia no Concello de Muras que ten xa unha experiencia fundada de 2-3 anos e que o que pedimos tamén na propia moción é que se solicita a colaboración do Concello de Muras. Tampouco é tanto, non? Nos estaremos dispostos tamén a que si previos os estudios necesarios se ve que isto non é factible facelo, ben porque non hai demanda, ben porque, como se di pola vosa parte, xa está todo cuberto, bueno, pois rematou a moción, nada máis, non? Rematou. Ahora ben, non vemos onde está a imposibilidade, non? Respecto ao que se di de café para todos ou non, xa está aclarado, pero non estamos falando, e vámoslo concretar, decilo claramente, non? Que aqueles que teñan axuda por parte da empresa eléctrica de Endesa non entrarían dentro destas bases, porque hasta onde nos chegamos o único que pagan é a parte impositiva, non pagan o seu consumo, pagan a parte impositiva, e aquí a parte impositiva está excluída destas axudas, aquí e en Muras, que é o que están facendo, non? Os preceptores de bono social non son os que están en pobreza enerxética, situación de pobreza enerxética, e dicho, está eu comentando un perceptor de bono social hasta o momento.
As familias numerosas temos dereito a ese bono social. Lexítimo ou non, pero bueno, temos dereito a él. E despois vai tamén en función de ingresos, non? E esos ingresos, en esos ingresos sí que entraríades todos, aí non habría ningún problema, non? Pero vai tamén progresivo e en función de ingresos, non exclusivamente para aqueles que teñen unha situación de imposibilidade de pagar a factura eléctrica. Logo, nos entendemos que a proposta é viable, nos entendemos que a proposta é necesaria e nos entendemos que non se están cubrindo todos os casos que se deberían de cubrir. Porque, preguntaba a nosa compañeira, cantas facturas da luz se pagan durante o ano, facendo un seguimento dos decretos, que é onde aparece, cando pagades axudas de emerxencia social, no 80% é pago de aluguer, hai unha porcentaxe elevada de hipotecas, e que non sepamos, durante o que estuvemos vendo do ano pasado, cando menos, estamos falando dunha porcentaxe mínima de facturas de luz, mínima, fora das que quedan dese convenio suscrito onde lle pagades vos directamente as eléctricas, non? Por lo tanto, entendemos que os casos dos que nós estamos falando non están incluídos dentro da emerxencia social e si sería necesario contemplarlos, evidentemente. Si queremos despois, a partir desto, sacar tamén unhas bases para pagar axudas de aluguer, sacar tamén unhas bases para pagar axudas de compra de coche e tal, bueno, eso xa será proposta vosa, nós na vamos a traer. Bueno, en calquer caso, nós o que propoñemos é unha retirada de moción, que se faiga un estudo polo miúdo por parte da Axencia Provincial de Enerxía para ver cal é o universo de persoas que en función dos criterios que se establezcan, podendo tomar perfectamente como referencia as establecidas no Concello de Muras, que nos valen perfectamente, porque entre que señamos concellos distintos, o traballo é perfectamente válido, é un aforro para nós, pero en calquer caso o que demanda o acordo da moción vai moito máis alá, é en coacción do imperceptivo expediente, pero xa finalizando o mesmo, para unha dotación orzamentaria que non se especifica, lóxicamente, porque hai que facer ese estudo previo, a aprobación das bases e convocatoria de axudas ao pago da factura de luz no exercicio 2018, nomeadamente o referido ao consumo eléctrico de carácter doméstico. Pero en calquer caso, é crear unha expectativa e xa obrigarnos a un remate dun expediente que entendo que non hai por que bloquear isto porque non se faiga previamente un estudo. Nós non queremos defraudar esa expectativa sin saber exactamente se podemos asumir ese compromiso ou non, porque en calquer caso presentar este tipo de mocións é moi sinxelo, pero leválas a cabo e cuadralas no presuposto hai que tamén que facerlo. E, por lo tanto, entendemos que ese estudo previo non é obstáculo para, se é viable, despois facer ese debate, retrasar ese debate hasta que teñamos perfectamente claro que seña viable a adopción dunha medida deste tipo. Nos o que pretendíamos era o compromiso do equipo de goberno e entonces, como sabemos o que quere decir retirar mocións acerca desos compromisos, pois o que proponemos é variar a orde dos puntos. Poñemos primeiro solicitar a colaboración do Concello de Muras e da Fundación Axencia Enerxética Provincial da Coruña e despois o de demandar a incoación do expediente si dos estudios se deduce. Se o facemos así, podemos aprobar e punto. A nos parecenos o orden correcto. Vale, pois nós non teríamos ningún problema. Procedemos á votación, por lo tanto, con ese orden, un primeiro punto, que sería solicitar a colaboración da Fundación Axencia Enerxética Provincial da Coruña para que fixera os estudos correspondentes en canto á viabilidade económica da medida, e segundo, pois, tal e como está o primeiro punto. Vale. Pois procedemos á votación. Votos a favor, en contra, abstencións. Outra moción de Xuntos por as Pontes, instando que o Concello das Pontes apoia as demandas dos pensionistas e exixa do Goberno do Estado a garantía de manter unhas pensións públicas dignas. Sí, esta moción trae causa das últimas manifestacións que se produciron ao longo de todo España por parte dos movimentos en defensa das pensións públicas e dignas. Un movimento que nos sorprendeu a todos cando víamos pola televisión como miles de persoas xubiladas e non xubiladas rompían o cordón de seguridade do Congreso.
chama a atención como xente que estivo loitando porque hoxe tivésemos unha democracia a estas alturas ten que seguir loitando por ter un final de vida digno. Entón, por isto presentamos esta moción na que pedimos que o Concello das Pontes apoie as xustas reivindicacións, movilizacións e accións convocadas polos colectivos en defensa das pensións públicas dignas, que facilite os medios materiais de difusión disponibles para dar a coñecer as manifestacións, as concentracións, as actividades e os actos que se convoque este momento na comarca, que avanzo que hai prevista unha manifestación para mañá xoves ás 7 da tarde aquí diante do Concello e outra en Ferrol o día 17, sábado, ás 12. Instar ao Goberno do Estado que cumpra o mandato constitucional de revalorizar as pensións conforme o IPC, porque a actual subida do 0,25% é unha vergoña. É unha vergoña, ademais, que non se ten o que dispón a propia Constitución no artículo 50, que di que os poderes públicos garantizarán, mediante pensións adecuadas e periódicamente actualizadas, a suficiencia económica aos cidadáns durante a terceira idade. Tamén pedimos que suprima o artigo 211 da Lei Xeral de Seguridade Social, que regula o factor de sostibilidade das pensións, que entrará en vigor a partir do 1 de xaneiro do 2019 e que o que fai é calcular o que se vai cobrar de pensión en función da esperanza de vida. Como sabemos, a esperanza de vida está incrementándose e, polo tanto, as pensións, según o propio Banco de España, di que se van reducir como mínimo dun 7 a un 12% a cobrar. Pedimos tamén que se regule o factor de que se fai unha corrección no pago das pensións para garantir a igualdade no cobro entre homens e mulleres, pois a fenda salarial está en torno ao 38%, pero en Galicia aproxímase ao 50%. Ademais, un punto que se me esqueceu de poner no punto terceiro, pero que está recollido no corpo da moción, que se garantan as pensións públicas dignas a través do sistema de apoio e reparto interxeracional, establecendo a previsión do seu complemento polo Orzamento Xeral do Estado na parte na que non resulten suficientes os ingresos xerados polo aforro dos traballadores. Ratificamos votos a favor. Sí. Sí. Bueno, eu nesta moción vou estar por dos motivos que además están enfrentados. Evidentemente, non me gusta o que está pasando nas pensións. Estimo que é necesario garantir o poder adquisitivo desas pensións, pero non estou de acordo na forma na que quere facer xuntos nesta moción. O que máis me preocupa respecto ás pensións é o uso que se fai políticamente delas, independentemente de que no Pacto de Toledo unha das premisas era que non se fixera política das pensións. Venen facendo todos. Non digo todos, digo todos, incluído o Partido Popular. Vale? Hai que dicir unha cosa, e é que actualmente a taxa de sustitución que existe en España, é dicir, a diferencia que o porcentaxe de pensión que teño respecto do meu último salario está rodando o 70%, cando noutros países da OCDE falamos do 40-45%, incluídos os países nórdicos, e sempre falando de pensión pública. Que significa isto? Que os pensionistas en España están confiando demasiado no sector público para ese futuro, ¿no? Que estaría ben en condicións neutras, pero como todo o que ten que ver co sector público está manejado por políticos que moitas veces se dedican só a fazer política en medio de facer xestión, pois entonces atopamos con situacións como esta. É unha situación que dende o diseño do sistema público de pensión español, con ese reparto interxeracional,
estou facendo un esforzo. Sabíamos que era un sistema que tiña os seus problemas que evidentemente se agudizan por varios motivos. Primeiro, polo aumento da poboación. Segundo, polo aumento da poboación con dereito a pensión. E, ademais, con o sistema de esperanza de vida. E seguimos a facer todos os grupos do Estado, ou todos os grupos que están no Parlamento, política cas pensións, cando o que se teria que haber feito é abordar un cambio de sistema hacia sistemas de capitalización individual, hacia sistemas de mochila austriaca, o que queiramos. E, además, tiñase que ter previsto como se afronta ese proceso de transición, porque chegado ao punto temos un verdadeiro problema, temos un problema que si buscamos incrementar as pensións, que as cotizacións sociais, xa somos un país, xa é España un país no que costa 3.000 euros o ano crear un traballo máis que na media europea, pois evidentemente eso podría afectar, ese incremento dos costes de contratar suporía outro tipo de problemas. Podemos recurrir tamén ao incremento ou financiación bien positiva dese crecemento das pensións, pero os estudios máis optimistas din que só garantir o poder adquisitivo das pensións actuais suporía un imposto 640 euros máis persoa ano en España. Entón, estamos ante un verdadeiro problema que sí que hai que afrontar, que sí que temos que ir a cara a un sistema máis moderno, máis individual e máis de capitalización, que daría chegar ao acordo para afrontar como se tramita, como se xestiona ese período de transición. Pero, mentres non se fai que ese debate en serio, creo que entre os grupos políticos e máis a nivel estatal, creo que calquer tipo de medida sería ou resultaría coxa. Os únicos que perdemos somos os pensionistas actuais e os que estamos cotizando, que de seguir así sabemos que pouco ou nada debemos confiar nese sistema público para garantir a nosa supervivencia cando sexamos jubilados. É o que é peor, todos seguirán facendo política das pensións. Sí, nos imos a apoiar esta moción. Si nos gustaría incluir dentro do que son os acordos, no punto número 3, incluir o punto instar o Goberno do Estado a demandar da Xunta de Galiza a súa intervención para derogar os negativos cambios introducidos no sistema de pensións dende o ano 2011, restablecer a xubilación ordinaria aos 65 anos e calcular a contía das pensións sobre os 15 mellores anos cotizados á escolla das traballadoras e traballadoras. Me gustaría facer, igual que fixeste antes ese apuntamento, me gustaría que cando se fai este tipo de suxerencia que se facilite primeiro o custe e despois como financiamos. Entón poderemos falar. Bueno, eu creo que o sentir respecto das pensións é generalizado na sociedade, non só por parte dos propios pensionistas, polas circunstancias nas que se atopan e que están, como comentabais, saindo á rúa para protestar e para reivindicar unha suba acorde das súas pensións, senón que toda a sociedade en xeral estamos a ver como as políticas do PP están a ser unha amenaza ao sistema público de pensións. A naide se lle escapa a progresiva pérdida de poder adquisitivo que están a sufrir, e todos somos coñecedores, máis que a naide, como digo, os propios pensionistas, de que, a parte do recorte do ano 2012 de casi 2.000 millóns de euros da supresión da garantía do poder adquisitivo, pois o PP aplicou nos anos 2013, 14, 15, 16 e 17 unha revalorización de apenas un 0,25% nas pensións, non? O que supón un aumento de apenas 300 millóns de euros para as pensións. Claro,
O problema de todo isto é que, ao mesmo tempo, o que se fixo foi implementar o copago farmacéutico, por exemplo, que actualmente supón en algo máis de 1.200 millóns de euros que salen precisamente dos bolsillos dos propios pensionistas. E digo 1.200 millóns de euros aproximadamente porque non se está a ter en conta pois o pago de moitos medicamentos de uso cotidiano, de uso masivo, neste caso, que quedaron fora do catálogo de medicamentos da Seguridade Social e que, ademais, desgraciadamente, os propios laboratorios aproveitaron que deixaban de estar dentro do catálogo da Seguridade Social para incrementar o seu custo, en moitos casos incluso máis dun 100%, e, como digo, son medicamentos de uso masivo que teñen que facer frente a eles os propios pensionistas. Polo tanto, falamos de moitísimos, máis de 1.200 millóns de euros que lóxicamente, como resumen, o que nos dá é que o poder adquisitivo das pensións tuvo unha perda enorme, non? Si a isto lle sumamos a incertidume que teñen todos eles de se o Estado será capaz ou vai a poder facer fronte a pagarlle as súas pensións nos próximos anos, e se a iso lle sumamos a incertidume tamén, e non só a incertidume, senón tamén creo que é un sentimento que temos todos os que actualmente contribuímos ao sistema, e que estamos todos dudando seriamente de si nos vai a proporcionar unha pensión digna nos próximos 10 ou 20 anos vista. E se a todo isto lle añadimos tamén a maiores a desesperanza, que eu diría casi absoluta por parte da xuventude, de que algún día poidan contribuir e ao mesmo tempo despois ser protegidos polo sistema, creo que con todo isto temos claramente a visión que ten a sociedade sobre a política a que se refería Manolo, pero concretamente a política, neste caso, que aplica o PP sobre o sistema de pensións. Esa subida ridícula do 0,25%, que, como digo, implica unha perda de poder adquisitivo, calcúlase actualmente que en 10 anos será en total dun 17,5%. E, ademais, a introducción do chamado factor de sostenibilidade que facéis mención na vosa moción, e que entrará en vigor o día 1 de xaneiro do ano que ven, leva a ese modelo de pensións cada vez máis menguante, cada vez máis precario, e con un poder adquisitivo cada vez máis baixo, non? Eu creo un pouco que pretende o PP, isto é unha valoración que me vais a permitir, pero con todo isto que se nos vai plantexando sobre o sistema público de pensións, o que se nos pretende decir é que este sistema público de pensións que é inviable, que hai que ir rebaixando o nivel das pensións ano a ano, que non se pode manter en estas circunstancias. Hoy concretamente están debatindo no pleno do Congreso sobre este asunto. Eu creo que un pouco o que nos deriva é ir levándonos un pouco de cara a que asumamos que debemos de ir de cara á privatización, que todos debemos de ir un pouco de cara ao establecemento dos fondos de pensións privados. Non esa é a interpretación que faigo de todos estes plantexamentos que fai o Partido Popular. O déficit do Estado, o PP o que está facendo é compensando con retiradas masivas de fondos do Fondo de Reserva, que concretamente no ano 2011 tiña 68.815 millóns de euros, e hoxe apenas alcanza os 8.000 millóns de euros, non? O que fixo o Fondo de Reserva creouse no ano 89 e recolleuse no Pacto de Toledo precisamente para garantir as pensións máis alá do ano 2023. Neste caso, o Goberno do Estado o que fixo foi ir menguando ao que conocemos como a hucha das pensións para ir facendo frente
ao déficit, e iso pois nos vai a levar de seguir así a que esa hucha quede vacía, e polo tanto, lóxicamente, teñamos un problema serio de facer frente ás pensións. Así que aquí eu entendo que do que se trata é de buscar solucións que permitan a sostenibilidade das pensións, a súa mellora, como plantexades tamén na vosa moción, pero sobre todo creo que é fundamental e moi importante a viabilidade e a continuidade do sistema público de pensións. Nos consideramos, entendemos que as pensións, o dereito ás pensións e o acceso ao sistema da Seguridade Social debe considerarse como un dereito constitucional. Creemos que se debe de recuperar o Pacto de Toledo e o diálogo social, e que se debe aprobar, por exemplo, un novo estatuto dos traballadores que promova o emprego e os dereitos laborais. Entendemos tamén que se debe de establecer inmediatamente o financiamento complementario das pensións a cargo dos presupostos generales do Estado, como se fai na maioría dos países do redor, non? Porque entendemos que efectivamente hai que manter as pensións, hai que manter o gasto, pero lóxicamente racionalizando en todo caso en outras partidas o gasto, non en esta. Por iso creemos moi importante poñer encima da mesa solucións que de verdade sexan efectivas para garantir o sistema público de pensións e tamén que sexan pensións dignas tanto agora como no futuro. E por iso nos gustaría tamén añadir unhas emendas a esta moción volas leo, que dirían así: instar o Goberno do Estado a racionalizar os gastos do sistema desprazando ao presupuesto general do Estado todos aqueles que non correspondan realmente ás prestacións. E o segundo punto, de instar ao Goberno do Estado a aprobación dunha lei de igualdade laboral co fin de eliminar a brecha salarial e, polo tanto, a brecha de cotizacións que finalmente, como sabedes, acaba derivando en pensións máis baixas. E unirnos un pouco a que plantexaba o BNG, pero, bueno, eu a tiña plantexada, pero basicamente é o mesmo, instar a recuperar a iniciativa legislativa incluída na Lei 27/2011 de incrementar a pensión de viudedade para maiores de 65 anos que non reciban outra pensión pública ata alcanzar polo menos o 60% da base reguladora, sobre todo porque esta é unha medida que afecta maioritariamente ás mulleres, neste caso. E nada máis, estaremos pendientes tamén hoy do debate no Parlamento para ver que se comenta, que se di, que se explica e que se mantén no Parlamento sobre o tema das pensións.